Buenos días a todos. Iniciamos a sesión. Disculpen os que nos puedan estar vendo por este retraso, por un problema técnico, e en principio quero empezar disculpando a Luis Varela, que non chegou todavía. Espero que veña un poquinho máis tarde por un tema personal, e despois nos falta Ferreiro, non sei se vai a chegar. Dígame. Bueno, quería disculpar a súa inasistencia, non pode asistir porque deu positivo en COVID-19. Bueno, pois que se mellore, está ben físicamente. Sí, agora estivo uns días mal, pero agora está ben. E que se mellore. Vale. Entonces, iniciamos a sesión xa con os puntos de orden do día. Primeiro, a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se hai alguna intervención, se está todo o mundo de acordo con ela. Alguna intervención? Non. De acordo, votamos. Votos a favor da aprobación da acta, unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orden do día, que é a proposta de aprobación definitiva da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola realización de actuacións de xestión da biomasa. Bueno, diría ao señor secretario que nos lea un pouco esa porque aquí hai unhas alegacións, non, me parece, non. Presentaron la Asociación de Empresas del Sector un escrito de alegaciones. La Federación Empresarial de Serraderos y Rematantes de Madera de Galicia presentó un escrito de alegaciones a la ordenanza fiscal que regula la tasa por la realización de actuaciones de gestión de la biomasa, y presentó también escrito alegaciones respecto a la ordenanza municipal reguladora de las condiciones de seguridad y salubridad de los usos forestales del suelo. En relación a la imposición da tasa pola realización de actuacións de xestión da biomasa, presentou unha serie de alegacións que realmente teñen máis que ver coa ordenanza reguladora dos usos forestais do suelo que coa ordenanza reguladora da taxa, porque únicamente ven a dicir que hai unha vulneración do principio de eficacia, porque di que o Concello debería adicar moitos recursos á vigilancia e que carece estes recursos. Bueno, estas alegacións propónse a súa desestimación, porque non fai ninguna referencia pois a temas fiscais. Alega, por outra banda, que non se pode impoñer tasas polo uso das vías públicas, pero aquí non se pon tasas polo uso das vías públicas, ponse tasas pola actuación administrativa derivada da recepción e tramitación da comunicación previa pola vigilancia da conservación, nada máis. Bueno, realmente eu creo que se nos centramos, eu creo que incluso este segundo punto e o terceiro van absolutamente unidos, ou prácticamente unidos. E, bueno, xa o falamos un pouco na comisión que tuvemos, e creo que máis ou menos xa o vimos, pois alegan dúas ou tres cousas, non? Unha nun punto e outra no outro, pero, bueno, podemos referir aos dous, e depois, se queréis, seguimos tratamos en conjunto ou votamos por separado. Pero, por un lado, nos alegan que non establezcamos a tasa dos 20 euros para a declaración previa. Bueno, a tasa dos 20 euros realmente non é con carácter recaudatorio, porque senón tendría que ser unha tasa moito máis elevada. Que non teñamos capacidade de vigilancia, pois é unha maneira de decirlo, pero, bueno, eu non acepto eso, evidentemente, e, además, o que nos dá máis capacidade de vigilancia é precisamente o establecer a tasa e o establecer a declaración previa, porque é o que nos vai dar información de que en un momento determinado, en un sitio determinado, pois alguén está facendo unha saca de madeira. E se en algún momento está facendo sin esa autorización, pois evidentemente xa nos dá a pé para poder aplicar unha sanción, non? O sea, que esa tasa non vai con un ánimo para nada recaudatorio, además eso é ben evidente, é de sentido común, non? Porque senón sería unha tasa moitísimo máis elevada, pero si é necesario porque hai que fazer unha declaración previa, parece logo que teña unha tasa. E esa declaración previa é que nos vai dar a nosotros a posibilidade de saber en cada momento onde se está facendo sacar de madeira. E evidentemente todos sabemos que realmente non sempre se fan correctamente. Hai xente que actúa absolutamente correctamente e limpia onde fai a saca. Non estou referindo sempre á vía pública, non?
porque despois xa dentro da finca pois é outra cousa, non? Entonces, pois ao mellor non deixa a vía pública moi limpia, ao mellor deixa a cuneta bastante atascada de ramas e trozos de madeira, ou ao mellor enumero 3 cousas que se dan con moita frecuencia e eu as vexo todos os días. Ou ao mellor resulta que entra e sale para a finca sin poñer ningún tipo de salvacunetas. Entón, como son máquinas moi grandes e además moi pesadas ao mesmo tempo, teñen a capacidade de subir a esas cunetas e de saltar esas cunetas sin que poñan os salvacunetas, pero o que fan é deteriorar a cuneta e deteriorar a carretera. Entón, eso lógicamente non se pode facer. Pois a mesma obligación ten un señor que ten unha finca de madeira para poñer uns salvacunetas e utilizalo correctamente cando entre e sala a súa finca, co que ten unha finca pois eu que sei, de calquera outro tipo de cultivo, que pode ser un prado, que onde un ganadero pois tamén entre e sale cos tractores, pero debe facelo por o seu salvacunetas, ou que ten unha finca con labores agrícolas que tamén entre e sale con frecuencia a carretera e non pode facelo con un tractor saltando esa cuneta. Evidentemente, os ganaderos e os agricultores e os pequenos propietarios, como teñen generalmente tractores máis pequenos, pois xa lles é máis difícil e non suelen facelo, pero os maderistas, como teñen grandes máquinas, co cual estou de acordo que é necesario para desarrollar a actividade madereira nos tempos que corren, pero teñen que facelo de maneira correcta. Entón, bueno, pois eu creo que está moi sencillo e moi claro, e por iso non o podemos aceptar que se elimine a declaración, nunca me sale o nombre, a comunicación previa, e que se manteña unha tasa de 20 euros, que me parece ridículo. E creo que con respecto a esta non hai máis. Despois hai o tema do transporte polas carreteras con camións, e aí alegan que bueno, dá igual cando transporta un tráiler madeira que cando transporta un tráiler, e digo un tráiler, creo que non dicen eles un tráiler, pero digo eu, porque é o vehículo máis grande con máis tonelaje que pode pasar por unha carretera. E, bueno, eso ao mellor podemos aceptalo, porque é verdad que un tráiler pode ir a recoller leite, un tráiler pode levar unha carga de arena, un tráiler pode levar unha carga de pienso. Evidentemente, además, ahora se está facendo con nas grandes explotacións desa maneira, e temos que adaptarnos aos tempos que corren. Un tráiler pode levar material de construcción a calquera, quero dicir, un camión de gran tonelaje, para ser claros, pero me refiero a un tráiler porque é o camión de máis gran tonelaje que se move por unha carretera desde o punto de vista legal. Entonces, pois eu creo que eso podemos aceptar, e o aceptamos. Eu propoño que se acepte, que eso valga para todos. Entonces, bueno, pois cando haxa un deterioro por parte de transportes de madeira, que non é iso que buscamos, porque sí que buscamos, eu dixen xa cando aprobamos isto, cando establecemos isto. Buenos días, Luis, incorpórase Luis Varela. Cando establecemos isto, o que buscamos é que a madeira siga sendo unha riqueza importante para o noso concello e se pode seguir facendo as labores de saca, de plantación e de tratamento da biomasa sin uns costes máis elevados do normal. Pero tampouco poden abusar desa situación os madeiristas ou os propietarios da madeira, que me dá igual, porque ao final a responsabilidade do que ven na madeira é do que a saca. Seguramente é máis do que a saca, pero, bueno, se alguén vai á miña finca a sacar un tractor de erva e lle digo sale por aquí, pois eu tamén teño a responsabilidade de mandalos salir por ali, non? Que a mellor non sabe por onde ten que salir, ou eu non teño posto un salvacunetas para poder salir. Pois o mesmo pasa se a finca, en vez de ser de prado, é de pinos ou de eucaliptos, ou de calquera outro tipo de madeira. Entón, evidentemente, en eses casos que deterioran os accesos ás carreteras, é que non quedan perfectamente limpios, que poden provocar accidentes incluso, e que ademais poden provocar e provocan daños e gasto de conservación, pois evidentemente eso é moi sencillo, oiga, cada un que o deixe correctamente e que o faga correctamente. E despois, evidentemente, cando transitan os trailers ou os camións de gran tonelaje polas carreteras, bueno, pois eso ni lo pretendemos sancionar ao principio, non lo pretendemos sancionar agora. Poderá haber casos, e xa se deron casos, en algún caso, pois, veo que recorde, pois en unha ocasión, polo paso moi continuado de camións de gran tonelaje de transporte de madeira, e ao mellor estropearon unha carretera
asfaltada, porque estamos falando sempre das carreteras asfaltadas, non entramos nas pistas de terra, ou de zaorra ou de area. Pois estou pensando un ano á altura do campo de fútbol de Galloso, un pouquiño antes, pois porque aquela zona é bastante mollada, chovía moito, houve moita saca de madeira por ali, pois se deteriorou a carretera. Bueno, pois eu creo que neses casos, pois ao mellor tampouco hai que, se non son moi persistentes, tampouco hai que cargarlles esas costas aos que están facendo esa actividade económica, porque realmente tamén cando un camión recolle todos os días un camión de gran tonelaje, porque ahora tamén son casi todos, leite nas granxas, tampouco lle vamos a decir que reparen as carreteras, evidentemente, ou se fai outro tipo de actividade. Entón, eu creo que eso sí que podemos aceptar perfectamente, podemos aceptar esa alegación e podemos deixar que eso se refiera ao transporte de calquer tipo de vehículo de gran tonelaje, e se realmente, pois, nun momento moi malo de época de inverno e hai un transporte, pois haberá que ver, e sobre todo iramos vendo, porque tampouco esta ordenanza que acabamos de facer agora, ou que vamos a aprobar agora definitivamente, tampouco ten por que ser inamovible. Creemos que se evitamos esas cuestións que son cuestións de cuidado, as tratan co cuidado adecuado de non deteriorar as cunetas e as carreteras cando acceden, facendo os seus salvacunetas que limpian as carreteras e cargan en elas cando cargan en elas, e deixan as carreteras de todo o dominio público, cuneta e demais, en perfectas condicións de limpieza, porque eso é simplemente a cando se acaba deixalo ben limpio, pois me parece que con eso xa prácticamente resolveríamos os problemas máis grandes que temos con respecto á saca de madeira. Porque despois, insisto, con respecto ás pistas de terra non establecemos nada, xa o falamos de outra vez, porque, bueno, eso xa sería dificultar moito esa actividade económica. Se chegáramos a profundizar en eso e en exigir aí responsabilidades, aí sí que podríamos dificultar e encarecer a saca e o transporte da madeira, e, bueno, eu creo que nosotros como administración debemos cuidar todas as actividades económicas e, evidentemente, eso costa un esforzo económico, pero como todo o mantenimiento de todos os servicios e de todas as vías públicas que ten o Concello, é que presta un servicio para calquer tipo de actividade económica. Non sei se queréis facer alguna intervención, pois... Venga. Bueno, primeiro de nada, manifestarnos un malestar porque este pleno tenha lugar de forma presencial. Consideramos que, dada a situación na que estamos, de nivel 2, e tendo en conta que só hai 2 concellos que están a un nivel peor que o noso, como son Guitiriz e o Corgo, que, dados os medios que hai no pleno século XXI, e que consideramos que o propio Concello ten, e se non, hai disposición pola parte da Deputación de ofrecelos, que se podía facer de forma telemática. Dito isto, pasar a comentar simplemente dúas cousas en relación ás dúas propostas que se trataron agora conjuntamente, que son as seguintes. En canto a ordenanza fiscal, xa o dixemos máis veces, co cal non vou a ser tampouco moi pesado en afrontar moito no tema. Nos aquí xa trouxemos uns rogos e unha pregunta nun sentido semellante en unha moción no 2018 e foi rexeitada polo Grupo Municipal do PP. Nós seguimos tendo o mesmo punto de vista e co cal imos a votar a favor esta ordenanza fiscal, xa lo digo agora. En canto á ordenanza reguladora, pois algo semellante, tamén imos votar a favor, estamos de acordo, pero só recordarlle que xa o fixemos tamén en outros momentos, desde 2017 para acá, e incluso presentamos unha iniciativa para que fixera un catálogo de árbores enlleiras que se fai mención na dita ordenanza e a día de hoxe non existe, nada máis. Vale. Bueno, eu agradecerlle o voto a favor, agradecer que manteñen esa postura. Nosotros consideramos que se debe levar eso adiante, que nos parece que vai ser positivo absolutamente para todos, porque non vai ser gravoso nin para os produtores de madeira, nin para os que se dedican á actividade de corte e transporte de madeira, e vai ser beneficioso para o conxunto das vías públicas en general e dos veciños, e ao mesmo tempo lle vai dar seguridade. E insisto, gracias ao Bloque por apoiar estas propostas, e entendo que non hai máis intervencións e podemos pasar a votar, non? Vale, pois votos a favor da proposta, das dúas, do punto número 2, unanimidade.
Votos a favor do punto número 3? Unanimidade. Vale, todas quedan aprobadas as dúas por unanimidade. Punto número 4. Proposta de nomeamento do xuez de paz e sustituto. Bueno, abriuse o proceso de sustitución, valga a redundancia, do xuez de paz sustituto por un escrito enviado, como é habitual e normal, polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, non? E abriuse unha posibilidade de que se presentaran. Hai dúas persoas que se presentaron, que además ninguna delas é deste Concello, e, bueno, e facemos unha proposta a favor da que nos parece un pouco máis, como con un currículo un pouco máis adaptado a función que lle pode tocar levar, porque digo que lle pode tocar porque, bueno, un xuez de paz sustituto pois é moi difícil que teña que actuar, pero, bueno, así está a norma, pode ser, non é imposible, porque pode haber calquer problema co titular, e nada máis. E a proposta é de... como é o nombre? Marta María López Pardo. Alguna intervención neste tema? O bloque. Venega. Nada, imos votar a favor tamén, pero simplemente salientar que é unha mágoa que non se presentara ninguén no Concello de Outeiro da Rei. Para mí tamén non considero así, pero, bueno, debe ser porque é pouco atractivo o tema, é pouco interesante. Non hai ninguna intervención máis. Pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Unanimidade. Agradecerles a todos o voto a favor. Proposta punto número 5. Proposta de resolución de expediente de desafectación de tramo de camiño. Bueno, non sei se conocen todos a situación. Temos un planiño, non? Sí, temos puesto un planiño. Para aquí, eu creo que máis ou menos já expliquei o día da comisión. Hai unha parcelilla que é un terreno público aí en Silvarrei. Entonces, simplemente en catastro, que non na realidade. Bueno, por aquí e por aquí vai unha carretera asfaltada, por aquí vai outra. E entón aquí en catastro, porque debe vir de antigo, había un camiño trazado ao borde desta parcela de aquí. Esta é unha parcela de propiedade privada e por aquí estaba un camiño trazado. Entón, pues, o propietario desa parcela nos pide que anulemos ese camiño porque evidentemente non ten uso ningún, non está en uso. Hai insisto, unha rede de carreteras que bordea toda esa parcela. E entón o único que propoñemos é para cambiar non a titularidade, sino a ver como decimos, afectación ao uso público. Afectación o sea, deixa de ser camiño público e pasa a ser terreno de uso público. Bueno, podíamos chamar zona verde ou como queiramos, dentro destes terrenos que hai en algunhas parroquias, non? Entón, pois, a proposta é eliminar ese camiño público que realmente non está, e evidentemente eliminámoslo, pero a propiedade do terreno sigue sendo do Concello, como é o resto da parcela. Entendemos que beneficia un pouco, sobre todo polos retranqueos, que non por outra cousa, porque desde outro punto de vista hasta incluso podía perjudicar ao interesado da parcela, porque non ten ninguna posibilidade de salir hacia esa zona verde, chamémoslle así, zona libre, unha vez que eliminamos o camiño, cando antes a podería ter. Pero, bueno, como ten acceso por arriba e por abaixo, que hai carreteras, e se é un trociño pequeno, pois nos parece que é unha proposta ou unha petición razonable por parte do propietario, e que nosotros, que sempre estamos na línea de favorecer aos propietarios de calquer situación, sempre cando non perjudique o interés general, pois a nosa proposta é a desafectación dese camiño. Non sei se hai alguna intervención nesa línea, e neste punto. Hai alguna intervención? Non. Pois, bueno, entón vamos pasar a votar. Votos a favor da proposta? 9. Votos en contra? Non hai. Abstencións 3. Vale, punto número 5, aprobado.
Sí, 9, 3. Punto número 6. Moción, me parece que vou seguindo correctamente, o señor secretario. Sí. Punto número 6. Moción presentada polo Grupo Municipal do PP para instar ao Goberno de España a manter a actual estatus legal de poboación do lobo ao norte do Río Douro. Bueno, desde fai un tempo, non sei agora con que fecha exactamente, pois o Goberno de España, bueno, creo que todos teñen a moción, pero bueno, non vou ler o argumentario, pero vou argumentar o que creo que nos está afectando e que sobre todo está afectando de unha maneira moi importante a concellos como este que son eminentemente ganaderos e que a superpoblación de lobo podría crear un problema grande. Porque aquí non tanto, porque, bueno, que a mellor é un concello bastante poblado, pero sí que tamén hai ganaderías e sí que tamén hai casos de ataques de lobo en varias parroquias e en algún caso en varias veces ao mismo ganadero. Entonces entendemos que a población do lobo pois en Galicia está perfectamente controlada, pero tamén entendemos que hai unha población suficientemente importante, o sea, non ten ningún peligro de extinción, non o ten en Galicia, non o ten ao norte do Río Douro, como decíamos aquí, que é casi toda a cornixa cantábrica, sobre todo unha parte de Castilla e León, por suposto Galicia, Asturias e Cantabria. Entonces, creemos que esa decisión por parte do Ministerio de xa non sei que, o Ministerio de Transición Ecológica é o que fai esta proposta. Non é o que fai esta proposta, creo que xa ten a decisión tomada, de acordo con as comunidades autónomas de España, o cual tampouco non nos parece moi correcto que moitas comunidades autónomas de España que nin sequera teñen lobo houberan participado nesto, e sobre todo nos parece mal que non se tomaran en conta as comunidades que están ao norte do Río Douro, que é realmente onde hai lobo en España, onde hai cantidad de lobo, pois no resto en algunhas comunidades creo que non hai nada. Eu tampouco teño un conhecimento exhaustivo deso, pero bueno, pola información que teño, hai comunidades que non teñen lobo ningún, hai outras que teñen pouco, pero evidentemente se deberían de tomar decisións tendo en conta a situación e sobre todo tendo en conta as comunidades autónomas e sobre todo tendo en conta os sectores afectados, que neste caso son os ganaderos. Os ganaderos son os máis afectados, son os realmente castigados por este tipo de especies que en ningún momento pretendemos tampouco eliminalas. En ningún momento pretendemos eliminalas, pero sí que pretendemos que haxa unha población controlada como hai neste momento, que no momento que haxa unha superpoblación ou que haxa demasiados ataques, pois se permitan batidas como se está facendo e que a comunidade autónoma siga autorizando esas batidas e se siga mantendo un equilibrio entre a población de lobo e o interés en moitísimas zonas e sobre todo en todo o rural de Galicia, que é fundamentalmente ganadero, aunque non señan ganaderos profesionales moitas veces, porque aquí ao mellor a veces estamos pensando cantos ganaderos profesionales hai, pero habería que saber canta xente hai que ten algún animal doméstico, como pode ser unha vaca, como pode ser unha ovella, ou sea, ovellas, como poden ser cabras, que son moi susceptibles de recibir ataques de lobos, non? Entón, hai unha población no rural enorme que, ademais, se nos enche a boca moitas veces a moitos políticos de dicir que hai que conservar e asentar a población no rural, e cando chega unha situación destas, pois parece que pretendemos que o rural se convirta nunha zona de selva e que seña absolutamente difícil de vivir en ela por parte dos que queren vivir do rural, non? Entón, nos parece que é unha postura de non escoitar e de un error tremendo nestas comunidades, e a nosotros o que nos interesa neste caso é Galicia, pero tamén estamos de acordo no de outras comunidades, como as que dicía antes, pois que realmente non se cambie este estatus e se manteña tal como estaba antes, que era podendo facer esas batidas
cando realmente é necesario, cando realmente hai ataques de lobo, que é cando se fan esas batidas. E por parte miña é pouco máis. Aquí teis unha serie de datos, pero bueno, como me imagino que todos leerían esta moción, pois tampouco me paro eu a lerme aquí os datos de porcentajes, etcétera, etcétera, vale? Non sei se hai algunha intervención con respecto a este tema. PSOE. Bueno, ante esta moción, o único que vou dicir é que o que se lega a PSOE expresou públicamente a súa posición ante a polémica que xurdiu por esa proposta da Comisión Estatal por o Patrimonio Natural e Biodiversidade, na que, todo hai que dicilo tamén, participan, ademais do Ministerio de Transición Ecolóxica, as comunidades autónomas. Sí, sí. Claro, hai que dicir tamén que esta decisión da Comisión debería levarse a cabo sempre en diálogo e na procura de acordo co sector gandeiro. Os problemas dos gandeiros co lobo veñen derivados da falla de xestión desta especie por parte da Xunta de Galicia, e da mala xestión das axudas e indemnizacións aos gandeiros afectados polos ataques do lobo. Os datos que temos, que eu sí que vou dar datos, se me permite, levanos a estimar que en Galicia hai uns 700 exemplares con 90 manadas repartidas entre os diferentes serras, e calculase que están presentes no 94% do territorio galego. Destaca que hai un 98% de presenza en Lugo, e só está ausente en algunhas zonas costeiras en zonas urbanas da comunidade. Pero temos que ter en conta que os censos oficiais desta especie datan de hai máis dun lustro, cun plan de xestión creado en 2008, por certo, durante o goberno de PSDG con Emilio Pérez Touriño, que establecía un reconto poboacional de cada 2 anos, pero, dende aquela, só se levaron a cabo 2 recontos. A SEMADE, nos derradeiros 14 anos, cazáronse en Galicia oficialmente 17 lobos, pero nos últimos 8 ningún. Isto sempre de xeito oficial, non se sabe, no fondo, que sucedeu. Os danos provocados por esta especie incrementáronse desde 2016 notablemente, pois se viron afectados máis de 2.380 reses no ano 2019, entre ovellas, vacas, cabalos e cabras, como acaba de comentar. Lugo recolle prácticamente a metade deses danos. Se querer evadirnos do debate pola inclusión desta especie no listado de especies de protección especial, e tendo en conta todo mencionado anteriormente, o máis importante é a falla de xestión por parte da Administración galega, a falla de ter actualizado un mapa e un censo desta especie e de responder aos gandeiros con axudas para a prevención e danos suficientes para compensalos e que sexan reparados a tempo, sen as insoportables demoras. Temos aquí datos ocorridos aquí en Outeiro de Rei de que de 18 animais atacados polo lobo só pagaron 5 cabezas, 186, porque non puideron demostrar o resto de animais que sucedera con eles. E é unha mágoa. E necesitamos que haxa fondos todos os anos para poder compensar os gandeiros xustamente que as contías estean actualizadas e cubran o custe real das perdas. O plan de xestión do lobo en Galicia debe adaptarse aos tempos actuais e aos avances técnicos existentes, asentándose nos principios de conservación, prevención e compensación, e ten que ser froito dun consenso coas asociacións en defensa do lobo, representantes do sector gandeiro e veterinario, para atopar un equilibrio entre o patrimonio natural e os intereses socioeconómicos dos veciños e veciñas. Por iso, eu trouxen aquí unhas emendas, que se me permite vou ler. O Pleno do Concello de Outeiro de Rei insta ao Goberno de España a dialogar e buscar acordos co sector gandeiro e coas autonomías que conviven co 95% da poboación do lobo ibérico nos seus territorios, antes de proceder a cambiar o actual estatus legal das poboacións de dita especie ao norte do Río Douro. E tamén insta a Xunta de Galicia a, primeiro, elaborar un novo plan de xestión do lobo para Galicia, froito dun consenso entre as asociacións en defensa do lobo, representantes das organizacións gandeiras e representantes do sector veterinario. Segundo, actualizar os censos poboacionais e elaborar un novo mapa de presenza do lobo en Galicia. Terceiro, aumentar o orzamento de 2021 para a prevención e danos por ataque de lobos, co fin de que garanta o 100% das solicitudes cursadas en regra. Actualizar as contías por danos por ataque de lobo para que cubran o custo real da perda e garantir que se paguen nun prazo menor de 6 meses dende a solicitude do gandeiro. E cuarto, estudar a proposta de introdución de axudas en materia de prevención ás explotacións en zonas de risco por ataques de depredadores nos cobros pola TAC, e que estas non exclúan as indemnizacións autonómicas por danos causados por depredadores. Bueno, primeiro queríamos decir que a protección do lobo, a protección ou non protección do lobo nada ten que ver con que o rural evolucione ou se despobe, vamos.
E despois, bueno, vemos que con esta moción o PP utiliza pues, este debate de protección do lobo para agochar a súa falta de apoios ao sector gandeiro, como dicía a compañeira. Intentan ocultar esa falta de políticas a favor da gandería e do rural que da Xunta non demostran ter. O diñeiro que a Xunta dá para as axudas a gandería que se ve afectada polo lobo desapareceu xusto 3 días despois das eleccións, non se volveu a saber máis nada. Preocupalles moito que o lobo pase de ser unha especie cinexética, amparada pola lei de caza, a ser unha especie protexida, por algo será. Quizás o que si deberían é desenvolver un plan de axudas, como di a compañeira, amplo, áxil e ben dotado para compensar os danos provocados polo lobo, para que as titulares das explotacións gandeiras se sintan protegidas e defendidas pola administración galega que realmente o ten que facer. Quizás lle debería tocar agora a Xunta mover ficha con un plan de xestión de conservación do lobo adaptado á nova realidade. Que iso comporte apostar por actuacións preventivas e compensatorias activas, que se anticipe, como dicía ela e como propón na súa moción, que se anticipen os danos que pode facer o lobo, que se lles axude as ganderías a prever e a minimizar eses danos. Quizás se debería buscar o equilibrio entre a existencia do lobo culturalmente moi arraigado na Galiza e as explotacións gandeiras, que tamén son a base da economía no noso país. Vale, pois é que eu, en algún momento que ustedes estaban falando, casi me estaba rindo, porque casi era mellor que non dixeran nada. Porque aquí a representar todos hoy nos dicen unha serie de cousas que son de coña, son para tomárnoslo pelo. Porque nosotros falamos de que o goberno central non cambia a norma e non considera o lobo unha especie protegida, absolutamente protegida, que non se pode cazar. Se se considera absolutamente protegida, que non se pode cazar, eu ese é un titular na Voz de Galicia, que un técnico que non sei quen é, non me preocupa moito eso, pero simplemente decía, un abogado, me parece, que cazar o lobo podía ser delictivo, se podía ir á cárcel. Entonces, vale, claro, que un ganadero que lle matan as súas vacas, que o goberno de España pretende que non se regular, o sea, que non se controle a población de lobo, e que despois ao mesmo tempo se lle diga que pode ir á cárcel por matar un lobo. Eu estou en contra de incumplir calquera lei que se establezca, estou en contra, pero hombre, a mí eso pareceme demasiado fuerte. E desde logo eu non o vou a defender, o grupo do PP non o vai a defender. O grupo do PP aceptamos e nos parece ben, e o estamos facendo, e se mantuvo no tempo que haxa un equilibrio entre ganaderías e animales salvajes, neste caso o lobo. Pero é que eso é unha cuestión, pero é que non falamos deso para nada. A moción non fala deso para nada. A moción dice, además, dice que defende ese equilibrio, defende que se manteña o lobo, pero que non defende o que fai o goberno de España, en acordo con unha serie de comunidades autónomas que non teñen nada que ver co lobo, e en contra da votación das comunidades autónomas do norte de España, sobre todo do norte do Río Douro, que son as que realmente non estuveron de acordo en ese tema. Entón, o diálogo con quen? Porque nin o Ministerio dialogou con esas comunidades autónomas afectadas, nin dialogou cos ganaderos, pois dialogaría cas organizacións ecologistas, ou a mellor dialogou. Pero, vamos a ver, volvo a decir o de antes. Alguén me dixo aquí agora, xa non sei cal deles foi, que o lobo que non iba a ter incidencia ninguna na asentamiento no rural. Pois explíquenlle ustedes a un ganadero de Outeiro de Rei ou de fora, que lle mata constantemente os animales o lobo, e que despois ten que demostrar, porque hai outra cousa que ustedes tamén soltaron así de unha maneira, digamos, interesada, que a Xunta non paga todos os daños que non pode justificar o ganadero. Hombre, só faltaba que pagara o que non se pode justificar. Só faltaba. É que tendrán que poderlo justificar. É que a non justifica é un técnico, que eu sepa, non é o conselleiro, non é o director general, e menos é o presidente da Xunta. Da Xunta que seña, vaya. Neste caso do PP. Pero, lógicamente, se alguén ten unha indemnización por algo, tendrá que demostrar que tuvo ese daño. Ou é que lle podemos pagar a alguén
Eu que son ganadero podo chegar mañá a xunta e dicir, oiga, mire, é que me matou 10 novillas. Non fai falta que vai a ver, simplemente, bueno, pois a tanto cada novilla, ala, é un cheque para que usted cobre. Hombre, é que eu creo que propoñen cada cousa, por eso dicía que me daba risa, Ustedes digan se están de acordo ou non están de acordo en que o Ministerio poño o lobo como unha especie protegida que non se poida controlar. Que non se trata de eliminar o lobo, non. O lobo xa leva moito tempo regulado e regulando. O que pasa que ustedes teñen unha cuestión. Os socialistas xa o entendo, o do bloque non o entendo. Ustedes, cada vez que hai un problema no goberno de España, queren a ver se lle trasladan a Xunta. O sea, o goberno de España fai unha norma, nós estamos en contra dela radicalmente, e ustedes dicen que a Xunta faga non sei que. Oiga, eso é como así, eu que sei. Lle digo a usted, mire, o ponte de Galloso non se pode pasar porque a Diputación de Lugo o limitou, e usted me dice, no, pois, arregla usted a carretera que vai a Arcos. Oiga, no, a carretera que vai a Arcos arreglarémola, pero a Xunta que arregla o ponte de Galloso. Entonces, si nosotros estamos falando, ustedes teñen a favor ou teñen en contra. Ustedes verán, nosotros non aceptamos esa enmenda, porque desde logo, nunha decisión tomada polo goberno de España, única e exclusivamente tomada polo goberno de España, en contra dos informes da Xunta, da Consellería do Goberno de Castilla e León, do Goberno de Asturias e do Goberno de Cantabria, que son as zonas onde hai lobos realmente en España, nunhas cantidades que además usted dá os datos, por eso a mí me facía gracia. Usted acaba de dar un dato que tamén non damos na moción, pero bueno, nos parecía que non era necesario ler a moción, que todo o mundo conoce, que hai un 98% de lobo na provincia de Lugo, o sea que está extendido un 98% da población. E dice usted a outras cousas que tamén me dan a risa. Dice, menos no urbano, só faltaba que houbera lobos en Lugo. Jabalí xa os hai, pero só faltaba que houbera lobos en Lugo na ciudad. É que só faltaba eso. É que ustedes se quedaran tan tranquilos. Vale, pois mire, señora do Partido Socialista, non o podo entender. Non o podo entender. Ustedes poden estar en contra dos ganaderos ou a favor, estén onde queiran. Nosotros temos algo moi claro e non o vamos a tergiversar, nin vamos a deixar que ustedes o diluyan e intenten botarlle a culpa á Xunta de algo que está facendo o goberno central. Vale? Porque ustedes eso son moi habituales de facelo. Cando cerren Alcoa, por dicen que a culpa é da Xunta, pero as competencias son do goberno central. Claro. Cando pasa calquera outra cosa na que toma decisións o goberno central, no, pois que faga a Xunta non sei que. Non. Cada un que aguante a súa vela, como se suele decir, e se queima, pois queimou, non hai que facer. Pero a Xunta fagan ustedes unha moción e pídanlle que fagan non sei que cousas co lobo, e que o proteja máis, que o proteja menos, que indemnice máis, que indemnice menos, porque indemnizamos todos os gallegos cada vez que pagamos o sacrificio de unha res ejecutada polo lobo, Non paga a Xunta, pagamos os gallegos, non nos olvidemos deso. Entonces, hai que decir as cousas como son, e, bueno, eu son dos que estou de acordo, encaixa un equilibrio de lobo e animales domésticos, pero hai que decirlo como é. Pero isto non é culpa da Xunta, a Xunta aquí non intervén. É máis, a Xunta sí que intervén, pero non lle fixeron caso, que decía que se mantuvera o estatus que había antes. E iso é o que queremos, e para iso é porque pedimos esta moción. E depois ustedes fagan moción do que queiran, cando queiran, para pedir a Xunta o que queiran. Pero aquí non o diluyan, dos do Partido Socialista xa, do Bloque xa non nos entendo. Porque tamén o diluyen pola Xunta. Claro, ustedes teñen unha obsesión co PP. Claro. Entón ustedes son a pata de equilibrio do Partido Socialista. Unhas veces é ustedes a pata de equilibrio deles, outras veces son eles a pata de equilibrio de ustedes. Pero bueno, eso é cousa súa, ustedes verán. Despois, claro, lle decimos que apoian aos gobiernos, parece que non lles gusta, pero realmente ustedes fan seguidismo absoluto. Porque o socialista non pode entender, olha, o seu goberno, o seu presidente, que as súas ideas, a veces de perogrullo, e vayan aquí a intentar desviar hacia a Xunta de Galicia unha decisión tomada única e exclusivamente polo goberno central en contra dos informes da Xunta. E nos vayan a decir que é o que ten que fazer a Xunta. A Xunta non ten que fazer nada. A Xunta, en tal caso, podríamos decir algo se houbera aceptado esa situación. Podríamos decir, que ustedes son igual que a eles. Pero a Xunta non aceptou. E a comunidade de Asturias tampouco, e a de Cantabria tampouco, que además non son do PP. Entonces, bueno, oiga, vamos a ser serios. Vamos a ser serios. E nosotros, como defendemos o rural, como somos do rural, como defendemos os ganaderos, e non temos nada en contra das organizacións ecologistas,
sempre cando tracen as súas propostas con raciocinio e razonablemente, pois evidentemente temos que defender, neste caso, co estatus que había para o lobo que se manteña. E pedir ao Goberno de España, evidentemente, que o cambie. E que non siga para diante con esa... E dice o acordo: o Pleno do Concello de Outeiro de Rei mostrará a súa desconformidade coa inclusión de todas as poblacións do lobo ibérico ao norte do río Douro na listaxe de especies silvestres en régimen de protección especial. É isto, o Goberno de España, a manter o actual estatus legal, o sea, a manter o actual, non lle pedimos que cambie nada, que manteña o que hai da población do lobo ao norte do río Douro. Dese conto ao Ministerio de Transición Ecológica, que é o responsable e o culpable desto, dese conto ao Ministerio de Agricultura, que é o responsable por deixadez. Eso non o poñemos aquí, pero digo eu, quero que quede claro, porque o Ministerio de Agricultura non entende onde está, para non ver este tipo de cousas. E os distintos portavoces dos grupos políticos no Congreso dos Diputados. Non sei se queren facer alguna intervención máis. Pois venga. Eu opino que non é de risa ninguna. Non, de risa non é, pero é que me fai gracia co que usted dice. Bueno, de risa claro que non é, que é moi serio. Deixame falar. É moi serio. Se quere deixarme falar para un sí, momento. pero claro, para que sepa. Simplemente quero dicir que non é de risa, non hai nada aquí que tratemos nos plenos que se xa de risa, é menos isto. O único que quero dicir. Despois, eu comentaba que, claro, como iban facer para, se non demostraba o gandeiro que tiña o animal morto, e se non aparece o animal, como fan? Que solución lle poden dar? Iso por un lado. E despois... Perdone que interrompe, que non é malo de interrumpir, pero quero dicir que non son técnico na materia, pero no 99% dos casos queda algún resto cando o lobo mata unha res. Pois eu sei de casos en que non. Sempre, por eso digo que no 99%, sempre pode haber algún caso. Pois eu sei que casos en que non. Pero se desaparece tamén pode desaparecer por outros motivos, non ten que ser única exclusivamente por motivos de uso. Bueno, a Xunta ten a súa disposición un plan dende hai moito tempo para o control do lobo. Mira, eu quería que se centre... Utilíceno. Perdón un segundo que interrumpo. Bueno, pero que entón para os 5 minutos que ten. Porque usted ten que centrar no que trae a moción, porque é a moción do PP. Pero podo acabar, por favor. Deixe-me, por favor, acabar e saber a que quero dicir. Por favor, que usted se centre, e diga despois o que queira, e terá un tempo para decirlo, e se lle acaba mala suerte, como me pasa a mí en outras administracións que ustedes presiden, non sabe o que usted centra en decirnos se quere ou non quere que o Ministerio siga con esa línea de cambio de estatus do lobo. E despois da Xunta, fáganos unha moción cando queira. Podo acabar? Non sabe o que quero dicir, entón deixame acabar, por favor. Non sempre deixamos acabar, sempre deixamos... Se non elaboren un novo adaptado á realidade. É o que comento aquí nas emendas. E outra cousa que comentei nas emendas que o mellor non a escoitou, é que se inste ao Goberno de España a dialogar e buscar acordos co sector gandeiro, cos autonomías que conviven co 95% da poboación do lobo ibérico. É dicir, nese aspecto estamos dando a razón. Noutro aspecto que a Xunta ten que recoñecer que non fixo o que tiña que facer, pero dende hai moito tempo. O mellor por eso chegamos aos problemas que temos hoxe. Nada máis, non teño nada máis que dicir. Bloque. Nada, vale, pois eu creo que acabou de rematalo. O goberno que dialogue, entón fixo isto sin dialogar. Bueno, home, claro, é que pero vamos a ver. Mira que a usted molesta de que interrumpa, pero non importa interrumpir, verdad? Vale. A mí non me molesta, o que quero é que se fale cada un o que queira falar, porque é a única maneira de que en democracia se conozca por parte dos ciudadanos as posturas ben de cada un, non? Entón, usted dice que o goberno dialogue, pois o goberno debería haber dialogado desde o primeiro momento, e o goberno lle fixo caso ás comunidades autónomas, claro. Extrañame que non sei onde estuvo o Ministerio de Agricultura para defender os ganaderos, non sei onde estuvo, e que a Xunta non fixo o que teña que facer en algo, porque a Xunta só non faría o que tuvo que facer. E pode estar usted de acordo neso ou non estar, e cada un
Eu que me gusta que queden as posturas ben claras. A min creo que a Xunta fixo o que tiña que facer neste tema. Haberá 1000 temas nos que se podrá discutir se fai o que ten que fazer ou non. Pero neste fixo o que tiña que facer, que era fazer alegacións dicindo que se mantuvera o mínimo status, que é o que nós estamos pedindo. Non estamos pedindo máis nada, nin falamos de máis cousas do lobo, porque poderemos ter os plenos monográficos se queremos do lobo. Pero non é ese o tema, non é iso que traemos aquí. Aquí traemos unha decisión do Goberno Central mal tomada, equivocada e perjudicial para o sector rural ao norte do Río Douro, especialmente para Galicia, Asturias e Cantabria. Iso é o que traemos aquí a esta moción, e iso é o que eu quería que usted se centrara. Ahora, claro, cada vez me dou máis conta que usted non é que non se centre, usted non é que non sepa do que fala, usted o que quere é desviar a atención hacia outro lado. É dunha decisión tomada polo Goberno de España que o fan con moita facilidade, xa lle lo dixen antes, botarlle a culpa a Xunta de Galicia. Pois iso non vai colar, sencillamente non vai colar, e por eso non lle aceptamos a súa emenda. Por eso non lle aceptamos a súa emenda, porque o que dice na emenda debería haber feito antes. E desde logo aquí só se discute se sí ou se non a esa decisión do Goberno Central. E desde logo por parte nosa é que non, porque nós queremos proteger o rural, porque queremos proteger os ganaderos sin eliminar o lobo, como se estaba facendo. Sin máis. E despois xa veremos todas as axudas de calquera administración, podemos ver as da Xunta e as de calquera outra, as do Estado tamén, podemos ver as axudas que dá a Francia para os ganaderos para o lobo, podemos ver as axudas que dá o Goberno español para as axudas do lobo, pero eso podemos lo traer no outro día. Se quere traer un día unha moción deso e falamos deso. Vemos as axudas que dan outros países, vemos as axudas que dan outras comunidades e vemos as axudas que dá Galicia. E vemos como se justifican. Eu entendo que se tendrán que justificar. Calquera axuda de unha administración para que a cobre un particular, terá que estar sempre justificada. Entendo que tendrá que estar sempre justificada, e non podrá ser a suposición de que a mí me falta unha res e me levou o lobo. Sí, pode levala, pero haberá que demostrarlo, porque senón entendo que se podría colar calquer tipo de irregularidade que eu creo que ninguna administración a pode aceptar. Non a pode aceptar a Xunta, non a podría aceptar o Estado, non a podríamos aceptar nós que tebramos a línea de axuda para eso. Tendría que quedar plenamente demostrado. Por lo tanto, vamos a pasar a votar esta moción e nosotros, ya lle digo, que non aceptamos esas enmiendas. Votos a favor da moción? 9. Votos en contra? 1. Abstencións? 2. Pois queda aprobada con 9 a favor e eu lle agradezco tamén ao bloque, neste caso, a súa abstención. E pasamos ao punto número 7. Moción presentada polo Grupo Municipal de BNG. No. Sí. Non pensei que estaba antes de todo o Moción presentada polo Grupo Municipal de BNG referente á reclamación por parte do Concello dos Bens de Uso Público que a Igrexa Católica registrou ao seu nome de xeito indebido. Pois ten a palabra a representante do BNG para defender esta moción. Bueno, nós temos aquí esta moción a raíz da última lei que saliu, que fai referencia a que calquer persoa de enseña xurídica ou física pode reclamar todos esos bens que a Igrexa inmatriculou ao seu nome grazas á lei hipotecaria que se aprobou durante o goberno de Aznar. Este tipo de actuacións parecíanos inauditas, que a Iglesia simplemente polo feito de que un obispo decidira ir ao rexistro a tomar posesión de algo que non lles pertenencia a eles, senón que a maior parte deses bens eran das veciñas e dos veciños. Digo isto porque, bueno, aquí no Concello de Outeiro, según esa listaxe, temos 47 propiedades inmatriculadas pola Iglesia, 47 propiedades que foron construídas ou compradas con cartos da veciñanza, ou, bueno, que son tamén de uso totalmente público desde nin se sabe. Neste caso, pois, teríamos campos de festa, aparcadoiros, cruceiros, cruces de camiños. E boa prova de que estas propiedades son públicas é o feito de que hai moitas delas que incluso o Concello ten feito obras de reparación ou de mellora
con cargos evidentemente públicos, con cargos do Concello, e, sin embargo, esas propiedades agora foron postas, naquele momento, foron postas a nome da Iglesia. Creemos que é unha obriga de todas as administracións e tamén deste Concello, por suposto, defender os intereses de todas as veciñas. Entre esa defensa, pois non pode ser que ninguén se apropie dunhas propiedades que son de uso público e que foron, sobre todo, que foron compradas ou cedidas polas veciñas para o seu uso. De aí que instamos ao Concello de Outeiro a que proceda a elaborar un estudio exhaustivo deses bens que a Iglesia ten matriculados o seu nome e que o fixo dentro do ano 98 ata 95, delimitando claramente que si están destinados a culto religioso ou se son realmente de uso público. E que o Concello tamén, a través de todos os seus órganos competentes e polos métodos que legalmente estén establecidos, proceda a reclamar para patrimonio municipal todos esos bens de usos públicos e non religiosos que a Iglesia registrou o seu nome aparándose nesa dita lei nesa lei hipotecaria do Goberno de Aznar. Partido Socialista. Bueno, quero deciros que vamos a apoiar esta moción. Quero decir ao señor alcalde que debería, pero aceptar esta moción e reclamar xa, poñerse xa a reclamar. Gracias polos consellos, señora portavoz do Partido Socialista. Bueno, mire, vamos a ver. Nosotros, en parte podemos estar de acordo, en parte non. Depende como se queira ver esta moción, non? Nosotros xa desde fai algún tempo, desde as últimas operación económica que fixamos que a Iglesia, me refiero ao Obispado neste caso, se fixo tamén, utilizamos de alguma maneira, pois, un pouco para beneficio do Concello, a posibilidade de elaborar un estudio dos bienes de culto. Aquí eu creo que hai dúas cousas totalmente diferenciadas. Haberá uns bienes de culto, eu entendo que son as iglesias e os cementerios, que evidentemente, pois eu desde logo creo que, eu digo claramente, creo que son do Obispado e deben ser do Obispado, indiscutiblemente. Despois pode haber algunhas matriculacións incorrectas, e eu creo que algunha hai, de algún terreno que se pode considerar campo de festa ou espacio público ou aparcadoiro ou alguna cousa desas, que evidentemente hai que corregirlas, e pode haber algunha parcela de titularidade privada, que tamén creo que algunha debe haber. Nosotros, de todas formas, estamos vendo a ver se o registro nos pasa unha listaxe de todo eso para ter con claridade visto todo eso, e entón cada unha desas tres cousas hai que tratalas de unha maneira diferente. E hai que tratalas de unha maneira diferente porque son diferentes, non? Se hai unha iglesia e o seu cementerio, evidentemente nosotros non vamos a poñer en duda de que eso é do Obispado, ni demais. Sería a única maneira de que funcione correctamente, por exemplo, un cementerio. Dios nos libre, e o de Dios nos libre vai entre comillas, é unha expresión coloquial, de que tomáramos que asumir o Concello todos os cementerios municipales, todos os cementerios parroquiales que hai neste municipio, que son como mínimo 27. Evidentemente non tendría sentido, non tendría lógica, e además non lle gustaría a unha boa parte da xente ou a imensa maioría. As iglesias creo que no seu momento se construirían como fora, pero bueno, tampouco creo que deba o Concello intentar reclamar absolutamente nada deso. E despois hai eses, eu dixen tres cousas, tres tipos de bienes, outra que poden ser algún campo público, que por algún caso eu conozco algún, que no seu momento estaba posto no catastro a nombre de parroquia de, e parroquia de non se pode poñer a ningún caso porque unha parroquia non é entidade jurídica, e entón, ao mellor, por ende, por error se meteu como titularidade do Obispado. Evidentemente, se eso é un campo público, se eso é unha zona de aparcadoiro, se eso é unha zona de utilidade pública e de uso público, pois hai que, eu creo que vamos a poder chegar perfectamente sin ningún problema a un acordo ca Iglesia para poderlos revertir ao Concello, e se non é con un acordo, eu entendo que sí, porque xa digo, temos incluso un convenio firmado, pois sería o correcto. E depois pode haber unha propiedade privada rústica ou non rústica,
pero vamos a supoñer unha finca que teña a iglesia en calquer sitio, pois que eso, non sei, aí xa é moi difícil poder intervir, porque ou hai un propietario que reclama, ou senón, eso podríamos aplicar a moita xente con moitas propiedades. Oiga, usted por que ten esta finca? O mellor non é capaz de acreditar. Bueno, eu diría que os veciños do Outeiro de Rei, ao mellor se nos piden a acreditación de toda a propiedade con documentos fehaciantes e registros de propiedade, etcétera, etcétera, pois seguramente moitos veciños do Outeiro de Rei pois non seríamos capaces de acreditalo. Pero eu creo que eso tendrá que ver que haxa algún pueblo onde haxa algunha controversia, algún problema que eu non o conozco, onde a iglesia se haya adueñado de alguna parcela rústica ou urbana, non? Depois teñen edificios, teñen casas do cura, que quen as construiu? Pois tampouco non o sei. Nosotros acabamos de comprarlle unha casa ao cura aquí en Outeiro para centro de día que se está rehabilitando, e evidentemente non sabemos quen a construiu hai non sei cantos anos, supoño que máis de 100 anos, non sei os que habrá, non? E además tiña unha parceliña ao lado que viña utilizando o cura. Bueno, pois eu creo que esas casas desas hai máis en algunhas parroquias, pois hai casas desas que a súa parcela, que sempre a tuvo o obispado, sempre a tuvo o cura, e desde logo nosotros non vamos a buscar ese tipo de cousas. Nosotros sí que vamos a buscar, e evidentemente todos eses casos, de acordo cos veciños sempre, de acordo sempre cos veciños, aunque a inmensa maioría dos veciños, porque a veces non é posible poñernos a todos de acordo, pois onde haxa un campo de festa, onde haxa un aparcadoiro, onde haxa un espacio público que se esteña usando desde fai moitísimo tempo con carácter público, pois eso tratar de que seña municipal ou da parroquia. Eu creo que o da parroquia é sempre moi complicado porque non hai entidade jurídica, entonces a veces os veciños tamén o ven, a veces queren que seña deles, pero como non hai entidade jurídica, xa non é a primeira vez que eu comento en algún pueblo, oiga, pois isto, se non se documenta de outra maneira, pois está moito no limbo, porque se decimos que isto é da parroquia, a parroquia non ten entidade jurídica, resulta que terminamos por reconocer que a parroquia só é a parroquia do obispado, non é outra parroquia, jurídicamente falando, entendo eu, creo eu. Entonces, nosotros a isto lles pode decir dúas cousas. Nosotros esta moción así sin máis non a aprobaríamos. Ahora decir que profundizamos neses estudios que temos e que nos comprometamos nun plazo razonable de tempo a estudiar todo isto, porque xa o estamos facendo, e que se revirtan tendo en conta estas tres casuísticas que poden ser diferentes: edificios de culto, parcelas de uso público, que son habitual o uso delas por parte dos veciños, ou se é un cruce de camiños, pois bueno, xa é un cruce de carreteras ao mellor, ou parcelas que aí me refiaro pois a esas casas que nosotros evidentemente aí non vamos a entrar a saco e decir non, isto é do Concello, non tendríamos ninguna base para decirlo, e os veciños non sei se teñen ou non para decir que a reclamen ou que a reclamemos. Nosotros evidentemente estaríamos sempre a calquera cousa que digan os veciños a escoitalos, pero sempre con unha certa seguridade jurídica, porque para nosotros a seguridade jurídica é fundamentalísima. Entonces, cando alguén leva posendo eso desde fai moitísimos anos, non sei moi ben o que dice a lei, pero hasta debe dicir algo, pero desde fai moitísimos anos e non hai ninguna controversia, e iso vale para unha finca ou vale para unha vivienda máis ou menos antigua, pois moi dificilmente poderíamos reclamar nosotros, que non temos ninguna base jurídica. Non sei se poden reclamar os veciños porque a teñen, e toda a vida estuvo poseendo, toda a vida nos últimos 100 anos ou máis, estuvo poseendo unha institución como pode ser a Iglesia. Entonces, tendo en conta esas tres parámetros diferentes, sí que estamos de acordo en facer un estudio desos exhaustivo. Xa digo, temos incluso un convenio, un acordo ca diócese para, con respecto aos edificios de culto, de alguma maneira fazer un plano absolutamente correcto de onde chega o cementerio, onde chega, e eso, vamos, estamos para irlo elaborando co seu tempo, porque leva algo de tempo e ten algún costo, e evidentemente, por suposto, calquera cousa que detectemos de uso público, como pode ser un campo de festa, como pode ser un aparcadoiro, como pode ser algún, pois evidentemente intentaremos tamén corregilo e poñelo ao nombre do Concello. E desde logo no outro tema
pois non nos parece que debamos entrar. Pois agora, conocendo a nosa postura, non sei que postura quere adoptar o dono desta moción. É que precisamente nós o que poñemos na moción é eso, que primeiro se faga a listaxe esa que vostede di para diferenciar cales son de uso de culto, cos cales nós non nos metemos, porque evidentemente son da Igrexa e non temos nada que dicir aí. O sea, o que dicimos é eso, que primeiro se faga esa listaxe para diferencialos, para non para saber cales son da Igrexa e xa está, e cales son de uso público, e despois que se reclamen, é que estamos dicindo exactamente o mesmo. Evidentemente. Bueno, pues entonces podemos... O sea que a moción pode aprobar precisamente, o sea, tal e como está legalmente. Eu simplemente lle propoño unha emenda de transición que diga que o Concello siga con eses estudios, profundizando, para que se determine claramente cales son os edificios de culto e os lugares de culto, porque non sei se os cementerios se lle pode chamar edificio, chamaremos de lugar, máis ou menos, non? E con esa perspectiva clara de que iglesias, cementerios é un tema indiscutible, lugares públicos tamén é un tema discutible para reclamar, para que veñan ao Concello se están ao nombre do Obispado, e os temas, digamos, de alguma maneira de propiedade privada, porque aunque seña o Obispado, ou se fora o Concello, ou se fora un propietario, son diferentes. Entonces, en esa dirección, nosotros podríamos estar de acordo en facer unha emenda de transición ou unha declaración de intencións sin ningún problema. E, vale, aceptando que vostede di que é exactamente o mismo que dicimos nós, ou que con outras palabras, vale, aceptamos que... Bueno, sacamos algunhas cousas como son, porque eu podía entrar aquí a debatir moitas cousas desto. Usted dice, pero como quero chegar a un acordo, Pois por eso, por eso non entro, pero bueno, a mellor lle explico algunha. Por exemplo, usted diceme que porque aprobou o goberno de Aznar no 98, pero é que do 98 aquí houve moitos gobernos que puderon cambiar, eso. Simplemente con cambiar a lei xa estaba. Pero non quero entrar en eso. Por eso eu lle explico porque quero chegar a este acordo se queren ustedes. O sea, non é que quere chegar a este acordo, por suposto, pero é que estamos xa nunha línea que vai máis ou menos no que ustedes preguntan. Vale. Ou no que ustedes propoñen, mellor dito. Vale. Poñemos un prazo para que non quede este acordo así como moi no libro de... Pois eu pondría o plazo deste ano que fai boa falta. Vale, pois xa está aceptado. Vale. Que procuramos ao largo deste ano polo menos focar e se é posible rematar ese estudio, porque me interesa tanto como lle pode interesar a usted resolver eses problemas de dominio público. Interesa a Iglesia ter ben delimitados os seus bienes de culto, porque realmente os cementerios, se somos claros e sinceros, todos sabemos que a veces se foron ampliando ao largo do tempo, agora non, porque agora xa hai que ter uns permisos e tal, pero ao largo do tempo se foron ampliando daquela maneira. Olha, pois eu podo fazer aquí un panteón, deixando o terreno este veciño que é del, e aquí non se documentou nada, pero claro, eso evidentemente non vai nin o veciño, nin o concello, nin naide dicir, non, é que esta parte do cementerio que hai aquí 4 nichos son de non sei quen. Non pode ser, eso tampouco pode ser, porque eso crearía un conflito e unha situación insostenible. Entonces, pues, a Iglesia ten interés en eso, nosotros temos interés en que o de dominio público, e habrá que convencer tamén aos veciños para que se den conta de que eso non pode estar ao nombre de ninguna parroquia, porque parroquia non hai máis que a Iglesia, e eu sei que hai algún error que ven desa situación no catastro de no seu momento os veciños decir, non, isto é da parroquia. Vale, pero é da parroquia. Despois, cando se chega a fazer un registro, quen é a parroquia? A parroquia é... Entón, hai que dicir, non, isto é do Concello, porque se non é do Concello non é público. E tampouco é que queiramos apropiarnos, por eso realmente isto me gusta tratalo con un certo cuidado, porque tampouco quero que os veciños entendan que o Concello se quer apropiar de uns terrenos que están aí nunha parroquia que están utilizando fundamentalmente os veciños. Xa non é o mesmo para un tema dunha carretera ou dun cruce de camiños, que evidentemente, eso, indiscutiblemente, se o detectamos, diríamos, non, isto é municipal, é un camiño público, e hai que inventarialo. De hecho, de vez en cando facemos algún inventario deses, non porque os teña a Iglesia, senón porque os ten calquera, porque está en investigación ou polo que seña, non?
Entón redactamos algo así, señor secretario, que diga que sigamos profundizando nese estudio de delimitar os bienes de culto, edificios e bienes de culto, porque o que considera con un cementerio a mellor non podemos chamar un edificio, pero referíndonos fundamentalmente a iglesias e a cementerios, delimitar perfectamente os terrenos de uso público e evidentemente os terrenos de uso privado, se é que os hai, que non os sei, porque para eso estamos para que o registro nos mande, o sea, pedir acceder a esas notas simples do registro para terlos todos claros e máis ou menos que todo isto poidamos ou intentemos rematalo ao largo do ano 2021. Vale? E entón por parte nós estamos de acordo, e por parte do PSOE non sei, pero sabemos en canto votemos. Xa entendo que sí, pero bueno. Sí, no, por eso digo, entendo que sí. Vale. Votos en todos a favor desta moción con esta enmienda, quedando redactada como acabamos de acordar. Votos a favor. Unanimidad. Punto número 8. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista con motivo do Día Internacional das Mulleres. Ten a palabra a concejala do Partido Socialista en este concello. Este 2021 Nacións Unidas elixiu como lema para este día por un futuro igualitario no mundo da COVID-19. É que hai xa un ano que un feito doloroso e insólito para a nosa xeración alterou e escureceu as nosas vidas, unha pandemia mundial, unha crise sanitaria, que conlevou outra social e económica. Durante a pandemia as mulleres estiveron en primeira liña e desempeñando un papel extraordinario, como traballadoras no ámbito sanitario, a ciencia e a investigación, desde os servizos esenciais, pero tamén asumindo a responsabilidade dos cuidados no ámbito privado. Esta crise afectou máis as mulleres, son máis as que perderon o seu emprego, as autónomas que viron frustradas as súas empresas, as que sufriron un ERTE, son moitas máis as que fixeron malabares coas clases dos seus fillos e fillas, a atención aos seus pais e aboas, o traballo profesional, as tarefas do fogar, etc. As que máis sufriron estes efectos a conta da súa propia carreira laboral e ata do seu benestar. E, por suposto, supuxo unha tortura engadida a todas as mulleres vítimas de violencia de xénero. Tal e como expresa Nacións Unidas, a crise puxo de relevo tanto a importancia fundamental das contribucións das mulleres como as cargas desproporcionadas que soportan. Ademais, advirte que por mor da pandemia da COVID-19 xurdiron novos obstáculos que se suman aos de carácter social e sistémico que persistían antes e que frean a participación e o liderado das mulleres. Porque a pesar de que as mulleres constitúen a maioría do persoal de primeira liña, aínda están infrarrepresentadas nos espazos de poder e da toma de decisións. Desde o Concello de Outeiro de Rei asumimos e defendemos que hai que intervir para paliar esta situación. Desde as nosas respectivas responsabilidades debemos traballar para que esta crise non deixe a ninguén atrás e tampouco leve por diante as mulleres. E temos ante nós unha gran oportunidade porque contamos cunha inxección en forma de fondos europeos que nos dan a posibilidade de investir con audacia para xerar e establecer cambios estruturais. Por todo isto, desde este Grupo Municipal Socialista, queremos chegar a uns acordos para instar ao Goberno Municipal impulsar e reforzar o marco normativo municipal para que se introduza a perspectiva de xénero en todas as políticas levadas a cabo desde o Concello de Outeiro de Rei. Instar ao Goberno da Xunta de Galicia dentro do seu marco competencial a, primeiro, impulsar políticas dirixidas a pechar as moitas brechas que nos quedan, aínda pendentes como a brecha laboral, a salarial e a fenda digital. Segundo, fomentar actuacións destinadas a impulsar a corresponsabilidade. Terceiro, corrixir as situacións de desigualdade das mulleres dende o ámbito rural ao investigador e tecnolóxico. Cuarto, desplegar políticas dirixidas a loitar contra a pobreza infantil e as das mulleres con fillos e fillas a cargo. Nada máis. Velega. Dicir que nos parece interesante a moción que presenta o PSOE, que dimos votar a favor, pero que quizás se quedou un pouquiño corta e vamos expoñer por qué. Aquí na Galiza temos un movimento feminista forte que acolle baixo o seu paraguas a maioría de colectivos que hai na Galiza, que é Galegas 8M,
Este colectivo vamos traballando pois xa vai para 4 anos en dar visibilidade e voz a todas as mulleres e poñendo en valor toda a problemática que xurde ao noso redor. Traballamos sempre en clave galega, diversa, horizontal e inclusiva. Porque a pandemia evidenciou que a meirande parte do traballo de coidados segue a realizarse sin remuneración e, por suposto, por mulleres, claro. E aínda que sexan remunerados, normalmente son realizados en condicións precarias e infravalorados, tanto económica como socialmente. Parécenos moi injusto centrarse só na brecha salarial ou na laboral, que está moi ben, o de pedir axudas para mulleres a fillas que teñan fillas ao seu cargo, pero quizás tamén debemos pedir axudas para mulleres en xeral, mulleres precarizadas, como son as que traballan nos sectores, sobre todo dos cuidados neste caso. A xestión que tanto o Goberno Central como o Goberno da Xunta fixo da pandemia deixounos así como un pouco preocupadas porque non poñen a disposición destas mulleres ningún tipo de políticas para garantizar os cuidados e protexer estas mulleres no día a día. Pois vimos como de repente pecharon colexios ou cerraron residencias sanitarias e tiñan que estas mulleres, normalmente as mulleres, ou sempre as mulleres, podo dicir que sempre as mulleres, son as que temos que deixar os nosos traballos para atender as nosas fillas e as nosas persoas maiores. E tanto o Goberno Central como a Xunta tamén nos fixeron creer que o teletraballo era a panacea, obviando que tiñamos conciliación. É certo que hai unha fenda salarial, pero non só se incrementou a fenda salarial con esta pandemia, senón tamén o desemprego feminino, e volvemos ás mesmas, ningún goberno, nin outro, fixo nada. Por suposto que tiñamos que organizar a nosa sociedade de outro xeito, e evidentemente empezando polos concellos municipais, que son os concellos os que máis cerca están das nosas veciñas, e debemos exixir por eso que isto sexa unha cuestión política e económica de primeiro orde, garantindo o dereito real de todas as persoas a termos acceso a recursos, porque a vida debe estar no centro de todas as políticas e non só ser privilexio dunhas poucas. Por eso, como dicía, votaremos a favor, pero si sempre pensando en que quizás debemos traballar un pouco máis polas mulleres do noso país. Ten a palabra, por favor, neste caso, o de Pilanda. Vale. Bueno, sí, eu tamén quería decir aquí, por suposto, que o noso goberno, o sea, o noso goberno municipal, por suposto que defendemos a muller en todos os ámbitos da súa vida. E queremos, por suposto, que sea libre, independente e que sean recoñecidos os seus méritos e capacidades. Laboralmente, en todo tipo de rama. Temos que seguir concienciando, por suposto, a sociedade sobre a violencia de xénero, non? Esta lacra que nos toca vivir. Que danos moito traballo, pero temos que facelo de unha maneira libre e seria, e sendo responsables, e sempre responsables hacia os demais. Non podemos meter a todos os homes no saco, creo que todos somos acosadores, non son todos maltratadores, nin son todos asesinos, por lo cual os que fagan dano, que paguen e que teñan todo o peso da lei. Creemos que con isto só se pode educar. Educación para que esta lacra, para que os nosos dereitos sigan adiante. Creo que temos moito traballo feito desde fai moitos anos, desde que non tiñamos voz ni voto hasta o día de hoxe. Pero centrándonos en esta moción do Grupo Socialista, falar unha muller en igualdade no COVID-19. Por suposto que no COVID-19 é verdad que son moitos sanitarias e moitos traballadores que se viron en situacións complicadas. Pero creo que temos que ir incluso máis alá. Son sanitarias, son do medio rural, de todos os traballos que se viron na primeira línea perxudicadas. Temos que darles desde aquí moitas gracias e valorarlas, por suposto, moito. Pero sí que é verdad que no tempo de COVID
en esta ladra que nos toca vivir neste momento complicada. Tamén hai moitos maiores que se viron agotados sin visitas, hai moitos nenos, por suposto, que non poden relacionarse, e hai moitos mozos, non? Que non poden levar tampouco a súa vida normal. Pero, falando da moción, vemos que é un pouco simple, faltalle un pouco de ambición. O que di, o que pide, o que solicita o Partido Socialista, realmente estáse a facer a través da Consellería de Igualdade. Eu invitaría a que dera un paseo tecnolóxico por ali e que vira que se están facendo moitas iniciativas en este tema, tanto talleres, concursos, jornadas, axudas que solicita e axudas que hai neste momento, subvencións destinadas ao fomento de contratación de mulleres que sufren violencia, actividades de promoción de igualdade. Eu creo que o que solicita estáse a facer desde xa fai moito tempo. Creemos tamén que é o Goberno Central o que ten as competencias en esta materia, por lo tanto, son os que teñen que dotar as comunidades autónomas e os concellos, en este caso, que estamos en primeira línea, conocemos os problemas dos nosos vecinos e veciñas, de dotarnos económicamente para que sigamos esa labor. Por lo tanto, nos vamos a facerlle unha emenda, en este caso, na súa petición. Na súa petición diríamos que vamos a seguir impulsando políticas dirixidas a pechar, porque estamos facendo. Non podemos decir que non o estamos facendo. Xa lle digo, estamos con unha posición moi activa desde a Consellería de Igualdade, por lo cual diría seguir traballando e seguir políticas dirixidas a pechar a brecha salarial. Seguir. E se me deixa un inciso, pondría instar ao Goberno Central que se implique máis en estas iniciativas e trasladar todas as partidas e mecanismos económicos para poder seguir facendo estas iniciativas no Concello e na vida autonómica. Bueno, podo comentar unha cousa. Sí. Eu penso que coa palabra impulsar xa se di todo. Non se, por suposto, non podemos dicir o contrario, non podemos dicir que non se están facendo políticas a favor para promover a... Tens que fazer intervención. Perdón. Agora está usted no seu turno de intervención. Sí, non? Vale. Bueno, pois quero dicir iso, que por suposto que non vou negar o que se leva feito todos estes anos, pero por iso está a palabra impulsar. A palabra impulsar dio todo. Necesitamos impulsar, darlle moito máis movimento hacia adiante a todas esas políticas que se están levando a cabo, porque de feito, a ver, datos, podía dar datos, non sei se os dar, pero bueno, referido a que existen unha grandísima brecha salarial, ela comentaba o mesmo que comento eu, unha enorme brecha salarial, unha enorme diferenza entre as pensións que se cobran por parte das mulleres xubiladas, porque ven de atrás todo ese problema de manter os fillos mentre se traballa. Tes que deixar de traballar para seguir tendo os fillos, senón é moi difícil para moita xente, a non ser que teñas moitos cartos. Aí está o problema despois das xubilacións precarias que temos as mulleres. Entón, eso ven de hai moitos anos. Estou de acordo coas emendas que me estás ofrecendo. Simplemente se é cuestión de cambiar unha palabra, eu non vou ser contraria a iso. Venega, ten alguna intervención? Bueno, Nada. sí, decir que simplemente eso, que non podemos aceptarla tal como está, porque sería decir que non se está facendo nada, por lo cual non estamos de acordo, non? Estamos a facer e moito por este tema. E de todos os xeitos, impulsar sobre o Goberno Central que nos manden todas as partidas económicas necesarias, sobre todo porque son os que teñen competencia, non? Para levar todo isto a cabo. Deixaríamoslo así? Vale, Deixaríamoslo así. Bueno, pues entonces así sí votaríamos. Claro, señor secretario, que temos que redactar. Sí? Bueno, sí, ten claro que ten que redactar. Pues entonces, en ese caso, votaremos a favor. Pero como estamos moi cerca do día da muller, do día 8 de marzo, eu quería facer unha proposta para todos, que a teño pensado moitas veces, pero nem siquiera falamos no grupo, pero que ao mellor deberíamos ser valiantes de unha vez, para sacarnos moitas cousas de encima. E eu escribín agora aquí algo que dice o seguinte: introducir unha legislación estatal, e digo unha estatal porque é a única que ten capacidade para obligar a todas as outras administracións a un permiso de 2 anos. E aquí poño desde o 7º mes, e poño interrogantes, porque eso me gustaría que o matizarais
as mulleres, porque sois as que realmente sabéis máis dese tema, porque o vivides, os maridos podémoslo vivir de outra maneira, pero eu diría desde o 7º mes ou algo polo estilo, un permiso de 2 anos para todas as mulleres que teñan nenos, porque hai algo que é moi importante neste país, que é aumentar a natalidade. Entón, hai que facilitarlle ás mulleres que teñan en edad e teñan, de alguma maneira, algún interese en ese tema. Eu isto introduciría, se queréis, como unha proposta institucional de urgencia dedicada ao 8M. Ese é o primeiro punto. E ao segundo punto digo, é facerse cargo por parte do Estado de todos os gastos que conleve para o empresario estes permisos. Cando digo todos os gastos, quero decir absolutamente todos os gastos de salario e de seguridade social, e ademais eu introduciría, que eso a mellor pode ser matizar ou que o matice alguén máis experto, pois un mes de aprendizaje por parte de outra persona para sustituir a esa durante 2 anos, porque se alguén vai traballar a unha empresa para sustituir a outra persona tamén necesita un tempo de aprendizaje, que ese tempo ten que afrontalo a sociedade española, non o empresario nin o traballador. A sociedade española, a través do goberno de España, a través de a seguridade social, me dá exactamente igual. E diría, como último, exactamente o mismo tratamento para as mulleres autónomas. Isto, se vos parece ben, ao margen desta moción, o introduciríamos como a declaración institucional por urgencia, ahora en canto acabemos as mocións que vamos a ter algúns temas máis de urgencia. Que poderíais matizar algo máis, pero bueno, me parece que eso de que 2 anos a unha muller que quere ter un fillo para que desde que ela decida máis ou menos, pues, non sei se un par de meses antes ou de dar a luz, hasta que bote 2 anos, hasta que pasen 2 anos, o cual o neno xa terá unha edad, bueno, que despois xa vai á guardería. A guardería pode ir moito antes, pero bueno. E todo eso recolliu na mesma legislación para que de todo ese gasto se faga cargo o Estado e nunca se teñan que fazer cargo as empresas, porque agora é verdad que se conceden uns permisos non tan largos nin de lexos, non? Bastante máis cortos, pero non é ao 100%, non están ao 100% financiados polo Estado, porque unha parte da seguridade social sigue pagando o empresario, porque ademais eses períodos de aprendizaje para que alguén sustituya a esa persona non hai nada. Entón, eso sería o que lle daría unha tranquilidade ao empresario para contratar con mulleres, para darlles a hora de seleccionalas absolutamente o mismo tratamento, porque senón ao mellor no subconsciente non lle dá, porque non é tan fácil. Oiga, ao final o empresario que quere contratar a unha persona quere que sea posible que teña continuidade en moitos puestos, noutros ao mellor dá o mismo. E terceiro, tamén as autónomas. As mulleres autónomas teñen que ter unha indemnización, porque unha muller que é autónoma, que é a súa propia empresaria, que é a única que genera, pois debería de ter esa mesma posibilidad financiada polo Estado. Financiada polo Estado, que neste caso será a Seguridade Social, será unha financiación especial, pois me parece que podría ser unha... E non sei que opináis todos, se vos parece ben ou mal. De todas formas, votamos a moción e despois eu xa vos lo acabo de decir ahora a raíz de todo isto, pero vos lo propoño como un tema. Votos a favor da moción con esa enmenda, vale? Unanimidade. Van antes os temas de urgencia, verdad? Sí, pero bueno, si quieres puedes meter la declaración. No, la declaración ya la propongo ahora mismo, por eso dicen antes. Propongo que se haga de urgencia, porque, bueno, suscitouse un pouco ahora, por parte miña, vaya, é verdad que se me puido ocurrir antes, non? Pero suscitouse ahora un pouco por estes temas que vos estou escoitando, falar do tema da igualdade, do tema da defensa da muller, que evidentemente, pero hai que profundizar de unha maneira decidida para conseguir esas dúas cousas que eu creo que hai que conseguir. Hai moitas cousas, non é só esta proposta que eu fago, que pode ser simple incluso, pero eu creo que eso sería un avance gigantesco
na contratación das mulleres por parte dos empresarios para que o fixaran sin absolutamente ningún tipo de cortapisas, para que as mulleres que señan traballadoras poderan desenvolver a súa vida con unha certa tranquilidade nese momento que ten a súa problemática xa o tema do embarazo ao final, o tema de dar a luz, o tema de ter un neno moi pequeno e poderlo atender, que despois pode compatibilizar eso co marido ou non, ou ca parexa, pero bueno, non quero entrar en tanta profundidade, pero que seja un período o suficientemente largo como para que lle dé unha certa tranquilidade, pero que eso vai absolutamente aparexado, de unha contraprestación económica para quen ten que sufragar eses gastos, e os gastos ten que sufragalos o empresario, os que non lle sufraga a Seguridade Social, que neste momento non lle sufraga o 100%, un gasto de aprendizaje, eu diría que dun mes para a persona que a vai a sustituir, porque eso é unha cousa previsible, unha muller está embarazada e se sabe que máis ou menos, non sei se se establecerá por lei, pois con un mes de anticipación se pode perfectamente contratar unha persona en aprendizaje para que a poida sustituir, e se esa persona é autónoma, pois evidentemente 3/4 do mismo, porque entonces se queda sin recursos durante ese tempo. Eso todo asumido pola Hacienda estatal, eu entendo que será a Seguridade Social, ou debería ser, eu entendo que será a Seguridade Social, pero bueno, me dá igual, pode ir directamente aos presupuestos generales do Estado, que ao final salen todos no mesmo sitio. Entón eu propoñolles a adopción de un tema de urgencia para esta declaración institucional e votamos a urgencia, votos a favor da urgencia, unanimidade, e como xa lles expliquei a declaración, pois votos a favor da declaración institucional. Non podemos... Sí, poden decir algo se queren, non hai ningún problema. Sí, no, encantado ademais. A ver, pareceme moi ben que teña... Poderíamos meter moitas máis cousas, que seguramente que as mulleres tendrán moitas máis problemas e carencias, pero a mí me parece que habría que dar un día un salto decidido nesas dúas direccións que eu digo. Non é esa certa comodidade para o empresario para contratar unha muller, que teña a mesma comodidade que cando contrata un home, e esa certa comodidade para unha muller que vai ter un neno e non se lle encontra a súa vida como media incierta, e esa cobertura de necesidades que ten este país de aumento da natalidade. Eu creo que incidiríamos moi profundamente nas tres cousas que son, me parece que moi importantes para este país, moi importantes para as mulleres, e o que é importante para as mulleres tamén é importante para os homens, co cual eu diría que para toda a sociedade. Sí. Votamos a favor da urxencia porque nos parece moi importante que se fale que sempre se fale das mulleres. Entón, si nos parece interesante que ter a oportunidade de expresarnos, e con isto que vostede propón, pois podémoslo facer. Home, non estou moi de acordo con que unha declaración institucional de cara a 8M só se base na parte laboral, porque evidentemente, como vostede dixo, o 8M é moito máis que só o laboral, e as mulleres somos moito máis que nais, evidentemente. Entón, eu, se mo permite, voulle decir porque Galegas 8M imos a folga este 8, e ao mellor de aí tamén ve un pouquinho, o sea, poden ver un pouquinho máis a idea por onde iría eu de facer unha declaración institucional que non só centrarse na parte laboral das mulleres, vale? Porque temos que loitar contra un sistema capitalista e patriarcal que asigna por defecto os traballos de cuidado ás mulleres, porque estes traballos de cuidados, se chegan a ser remunerados, son precarizados, porque temos que conseguir a corresponsabilidade, porque estamos en contra da privatización dos servizos esenciais do cuidado, por denunciar que na xestión da pandemia as medidas laborais para a conciliación só conseguiron mulleres máis precarizadas,
por todas as mulleres que foron agredidas e desatendidas na pandemia, e porque temos a forza para conseguir que este mundo sexa tamén noso, xusto e igualitario. Gracias. Podo estar de acordo con todas esas cousas que usted dice e moitas máis, seguramente. Dice que son máis que nais, pero que son moito máis que nais as mulleres, pero moito máis. Eu reconozco todo eso. Eu só pretendía, e despois intervengo usted co que queira, eu só pretendía facer algo que me parece sumamente, o sea, declarar algo que me parece sumamente un salto na situación laboral, porque eu creo que hai que reconocer que as mulleres ao largo dos anos, os que somos un poquinho máis maiores, pois creo que o sabemos un pouco mellor, o acceder ao mercado laboral como acceden agora, que as súas dificultades, que hai que reconocer que neste momento todos acceden con dificultades, pero bueno, as mulleres se cabe con máis. Pois se poñemos unhas condicións laborales moi claras, nun marco moi claro, que aos seus contratadores non lles costen máis que lle costan os homes, non teña ninguna cortapisa a hora de contratar a unha muller frente a un home, porque ao final hai que poñerse na situación de cada un, porque cada un toma as súas decisións libremente. O empresario toma libremente as decisións de contratar. E podemos decir o que queiramos, e podemos legislar o que nos dé a gana, pero se unha persona ten unha situación e outra ten outra, pois ao final a vai valorar. É igual que se ten unha formación ou ten outra, evidentemente a vai valorar. Podemos dicir, dá igual, non dá igual. Entonces, ao mesmo tempo daríalle unha certa tranquilidade, entendo eu, a unha muller que ten máis ou menos ganas de ter un neno, está en edade de telo, e máis ou menos que a súa parexa están máis ou menos de acordo, porque evidentemente non o de ter neno se basa só no tema económico, evidentemente. E además algunha persona non lle preocuparía iso e tampouco non os ten. Pero no conxunto da sociedade generalizaríase unha situación onde as mulleres entrarían nunha situación de que estarían absolutamente protegidas durante un tempo. Os nenos protegeríanse un pouco máis porque, digamos o que digamos, seguramente naide pode cuidar como a súa nai o neno nos primeiros anos, nin despois nos outros, eso é a miña opinión. Pero naide como a súa nai o pode atender, nin a guardería, nin naide, absolutamente naide. Tal vez seu pai, e xa veremos, pero tal vez seu pai e naide máis. Entonces, dar un plazo, xa que estamos cerca do Día da Muller, intentar fazer un cambio que lle axuda a liberarse un pouco máis a muller e que lle axuda a estar nunha situación de máis igualdad, porque eu volvo a insistir, o tema de acceder ao mercado laboral en igualdade de condiciones, pois eu creo que a calquera muller lle dá unha autonomía e un estatus moi diferente ao que tiña hai 50 ou 60 anos ou 80, onde non accedía en igualdade de condicións, e todos o sabemos, non? Entón, agora sí parece que accede en igualdade de condicións. Parece que sí, pero non. Parece que sí, pero non. Eu creo que isto que eu lles acabo de propoñer supondría un salto que ten un coste económico elevado, pero bueno. Como ademais ustedes son moi sociales todos, polo menos o dicen, supoño que non lles importará aceptar esta proposta. Sí. A mí me gustaría centralo en unha cousa sola, sin estendelo a unha institución que fale de todo, porque se fala de todo non somos noticia de nada, porque haberá centros de declaracións institucionales neste país ou miles, e todas dirán de todas as problemáticas que ten a muller, que ten moitas, e o home tamén ten moitas, non? Pero, evidentemente, nos diluiremos nunha máis e seremos unha máis. Sí. Porque me parece que non se aludiu en un momento a figura do home, do pai. O pai tamén ten que aparecer nesa declaración. Bueno, eu dixen que les podíamos permitir escoller. De todas formas, eu priorizo sobre a muller. Eu penso que debería aparecer o pai como educador, porque tamén, bueno, pois tamén, o que ten que ser educador dos seus fillos, é lógico. Eu penso que moitas das políticas que se teñen que impulsar é precisamente a impulsar esa figura do pai como educador e que se sinta responsable da educación dos seus fillos, que moitas veces os pais non se senten responsables da crianza, xa non digo educación, da crianza dos fillos.
Pero bueno, neste caso, gustaríame que aparecese tamén esa... Hai dúas cousas que me parecen, además prefiero que as consensuamos, e sobre todo prefiero que as mulleres opináis sobre elas, que sobre cando debería empezar esta baixa. Eu dixéndome 7 porque se me ocurriu a min, pero a mellor me decides vos que é mellor o 6 ou o 8, non o sei, ou o 9, non o sei. E eu non me parece mal introducir que por acuerdo deles ese permiso se poida modificar. Sempre a petición da persona interesada, non por lei, non que a lei diga usted 5 meses e usted outros 5 meses, non, porque entonces volvemos a de antes. Non, usted é que ten o dereito, que é que vai a ter o neno. Ahora usted pode ceder deses 2 anos o tempo que queira se o aparece. Bueno, eu simplemente propoño así. Habería o mellor moito que falar disso, creo. Vale, non que falar, así que isto dá para falar. Moi profundo, demasiado. E eu creo que como saquemos así vai dar para falar un pouco. Non, é moi profundo. E cando veña proposto do PP ainda dá máis para falar, pero é igual. Por eso. Vale, eu xa lles digo, consensúo estas dúas cousas. Díganme ustedes, escoitemos a todas o mes que queiremos poñer, e eu estou de acordo en decir que se pode acceder parte dese permiso, sempre, evidentemente, financiado ao 100% polo Estado español, polo Estado, me dá igual, chame Seguridade Social o que enseña, que nunca vai a costa dos empresarios, nin vai a costa, o sea, a pérdida de unha muller autónoma que non manteña ese salario que tiña antes da súa actividade ao largo deses 2 anos. Eses 2 anos, se é unha muller autónoma, ten co Estado facerse cargo deses costes, tanto da Seguridade Social como dese salario, porque vai estar de baixa. Que máis dá que eu traballe como autónomo que traballe na empresa de calquera. O Estado debe facerse cargo deso para considerar que esa situación, e eu entendo, que dará un maior estatus á muller de libertad, de seguridade á hora de ter un neno. E o noso país darálle máis posibilidades de que se aumente o índice de natalidade, que creo que tamén o necesitamos. O sea, me parece que son 2 parámetros dos que se fala moito e non se propoñen cousas moi decididas de un salto importante. Relatámoslo así. Me gustaría que entre vos me digáis desde onde queiráis que partimos, desde o 7º mes do... Penso que debe aparecer esa corresponsabilidade de pai e nai e que ese permiso debería ser dado para pai e nai. Pero nada máis. Eu digo que despois poden consensuar, quero decir que poden consensuar... Sí, pero como cando enfoco que era a nai a que se lle daba a permiso e logo ela decidía... Neste caso eu dou a muller, e ao millón non sei se é feminista ou non o son. Dou o dereito, pero tamén lle dou o dereito a ceder as do país. Dou o dereito a terra e a ceder as do país. Entonces, ela pode decidir, pues non, mira, a partir do primeiro ano, ao permiso colle o meu marido, ou a miña pareja, vale? E se vos parece ben o 7 meses o deixamos, e se non vos parece ben, poñemos o mes que vos parezca. A ver, eu creo que unha declaración institucional debe ser moito máis que tratala agora no tempo que teñamos, non? Eso para empezar. E non debe... Eu que non temos máis plenos. Vale, pois entón, vale, ten razón, non temos máis plenos. Pero entón, ou se debería haber pensado antes para poder traer algo pois un pouco máis elaborado. Aparte que ninguna das que estamos aquí somos técnicas para saber a partir de que mes se podería facer eso, porque cada unha, as súas circunstancias son totalmente distintas. Non pretendo unha declaración institucional ao uso, non pretendo eso. Pero na que non seño uso. Non, que é que se fan todos os días en todas as administracións e a miles por España de anos. Pero eu pretendo unha declaración institucional de algo moi concreto, que son 2 cousas. Favorecer a natalidade e favorecer a seguridade no traballo da muller, pero non podemos... en edad máis ou menos de poder ter nenos, non? Pero creo que non podemos centrar eso, que eu digo, unha declaración institucional só na parte laboral. Porque unha declaración institucional do 8M
debería abarcar moito máis. Eu entendo que vostede non queira facer unha declaración institucional ou Non, uso, vale? é que non queira. Pois, É que eu non pretendo fazer unha declaración institucional ao uso onde falamos de todas as problemáticas que ten a muller. Eu pretendo facer unha declaración institucional de algo moi concreto, moi conciso e que seña noticia. E que seña noticia para que poida ter algún arraigo no futuro. Xa sei que non se vai a fazer porque o propoñamos, nin porque o diga eu. Pero bueno. Como vemos que hai puntos en común que sí que podíamos chegar a un acordo, o mellor deberíamos quedar para outro momento e tratar este tema antes do 8M, por suposto, e tratar este tema un pouquinho máis profundamente, porque penso que é moi profundo o tema como para tratarlo tan rapidamente. Mira, eu entendo que somos a postura. Prometo vos, se queréis, que de cara ao ano que ven fagáis entre os que queiramos unha declaración institucional. Pero é que agora o que quero propoñer como alcalde deste concello é este tema. É un tema onde creo que mellora moitísimo o mundo laboral da muller e que pode mellorar tamén moitísimo a natalidade neste país. Son dúas cousas que me parecen tan fundamentales que non quero adornalas con nada. Nin quero que haxa nada e as ensombrezca. E se vos parece ben, levámoslo adiante. Se non vos parece ben, pois non pasa nada. Claro. E se queréis por ano que ven, ademais me parece ben que fagamos unha declaración institucional pois o mes anterior ou o mes anterior para decir que vamos a poñer o día da... E ese día, porque non creo que se me ocurra outra idea destas para o ano que ven, e se me ocurre, pois me comprometo a olvidala, a sacar unha declaración institucional que marque de alguma maneira, e prometo de verdad que non teño ninguna aspiración política máis que a seguir gestionando este concello o mellor posible. Prometo eso, porque ao mellor pode parecer que igual quero aspirar a ser algo, non. Pero sempre tuve unha espiña clavada con ese tema que me parece que non se está tratando correctamente desde nunca, e nadie dá os pasos decididos. Eu sei que isto costa moito diñeiro, xa o sei, pero é que as grandes reformas, as que poden ser moi importantes para a sociedade, a sociedade ten que asumir o coste delas. Que non vai pagar? Pois todos os traballadores, como a todos. E que non vai pagar? Todos os ciudadanos, mellor dito, cos seus impostos, os traballadores, as empresas e todos os demais. Isto ten un coste elevado. Pero, bueno, queremos aumentar a natalidade? E que facemos? Queremos aumentar a seguridade a hora de que as mulleres señan contratadas exactamente igual con home? Pois fagamos algo que realmente o empresario, pensemos no empresario, non só no traballador, porque o traballador traballa cando contrata o empresario, senón non traballa, non nos olvidamos deso. A veces queremos diluirnos e tal, pero entonces vamos a darlle ao empresario algo tan claro que como sociedade queremos este tipo de ventaxa para alguén que nin siquiera é gratuito, para nin siquiera que as mulleres, que son a principal, evidentemente que a súa parexa, está claro, pero que se decidan con máis facilidade a ter fillos, porque o necesitamos ter máis nenos, necesitamos que o índice de natalidade crezca. Entón temos que fazer algo tamén para iso. Votamos esta urgencia e ya temos votado. Votamos a proposta institucional, se estáis de acordo. Non estáis de acordo. Non estáis de acordo, bueno. Eu podo estar de acordo por parte laboral, vale. Pero pode poñer un mes, por exemplo, eu aí sí que non. Pode poñer un mes. Un mes, vostede dixo? No, pero vamos a ver. Eu podo borrar o sétimo mes, eu podo borrar o sétimo mes e decir 2 anos. Sí. Pero, bueno, a mí me parece que ao mellor había que poñer algo antes Sí, pero bueno, eso tamén é unha determinación. Pero, bueno, pois vale, pois deixamos que o momento de empezar, fagamos unha cousa todavía máis flexible, deixamos que o momento de empezar, que señan 2 anos, e ao momento de empezar esa baixa que o decida a muller, porque seguramente a unha muller lle afecta por a súa salud, por a súa situación, e prefere empezar 6 meses antes, e outra prefere esperar ao último día, e coller os 2 anos aí para diante. Pois eso tamén o acepto, Eu o que me quero marcar é os 2 anos, nun plazo onde seña o mellor posible para a muller. Onde seña o mellor posible para a muller e que non lle coste nada ao empresario. 3 cousas.
O mellor posible para a muller, que non lle coste nada ao empresario, nin ao autónomo, e que promovamos a natalidade. 3 cousas. Vale? Pois ala, borrámoslo de cando empeza, decisión da propia muller, decisión tamén da propia muller ceder meses ou tempo a súa parexa, e a solución de todos os costes, incluído un mes de aprendizaje para a persona que ten que sustituir o empresario, e o mismo para o autónomo. Se eu son autónomo, se unha muller é autónoma e quere ter un neno, pois un mes antes pode contratar a alguén que lle ten que financiar o Estado, e durante eses 2 meses ten que financiar a súa seguridade social e o seu salario, que evidentemente tendrá que demostrarlo, como decíamos antes. Pois, oiga, o autónomo ten un salario de A ou de B ou de C, pero bueno, non vamos a entrar en eso. Eu, se acaso, podría poñer que sempre o salario mínimo, como mínimo, digamos, para un autónomo, que para un traballador xa non hai que poñer, que nadie pode estar por debaixo, vale? Redactamos logo, votamos. Votos a favor da declaración institucional, unanimidade. Pois les agradezco de verdad o apoio a esta declaración institucional, porque é algo que me parece moi importante, e non me fago ilusión de que isto vai a cambiar o país, porque seguramente nadie nos fai caso, pero por lo menos vamos a intentar. Hai un punto número 10 que tamén hai que declarar a urgencia, que lles chegaría a ustedes, me parece que lles chegou o mismo día, pero un poquinho máis tarde, pero formalmente temos que declarar a urgencia, creo eu. O punto número 9, sí, o punto número 10. Non, o punto número 11, este xa é o 10, o que acabamos de tratar. Un punto número 11, que é a exención de tasas do primeiro semestre a todas as empresas, personas afectadas, empresas, autónomos, etc., afectadas por esta última orden, en este caso da Xunta de Galicia, da declaración de a ver como se chama a declaración que fixo esta, de medidas restrictivas pola COVID-19. Entonces, evidentemente, esta decisión se tomou, me parece que foi o 27 de xaneiro. Sí, se publicou o 27 de xaneiro. A obligación de cierre de moitas empresas de empresas autónomas, dedicadas a según que sectores, fundamentalmente a hostelería, ao turismo e algún máis, pero bueno, ese fundamentalmente. Entón, nosotros como Concello, pois debemos intentar, dentro do posible, apoiar tamén a estes sectores para que se manteñan no futuro e poidan recuperar a súa actividade no momento que a apertura o permita, que parece que xa se está empezando a ver a luz, esperemos que seña que a máxima rapidez posible. Entón, isto en principio parece que se estamos falando o 27 de xaneiro, me parece, cando se toma a decisión, estamos ahora a finales estamos hoxe a 25 de febreiro, pues, é un mes máis ou menos, pero bueno, queremos ir un pouco máis alá, dese mes ou 2 meses, ou mes e medio, que é o que poden, ojalá seña así, que temos madeira, poden estar cerrados. Pero queremos ir un pouco máis alá, apoiándose un pouco máis que eximindo do pago durante ese tempo, que eso xa parece lógico, non? Posto que non tuveran actividade, como van a pagar calquer tipo de tasa? Entón, o que pretendemos é eximirlos durante 6 meses, durante o primeiro bimestre deste ano. Porque, de alguma maneira, pois, a situación xa viña sendo precaria, agora volverán a reactivarse, pero non vai ser ao 100%,
y bueno, y veremos como se va reactivando y evidentemente no futuro podríamos tomar decisións, seguir tomando decisións nesta dirección, pero bueno, en principio tendo esperanzas, pensando que isto se pode resolver, pensando que empezamos a ter vacuna, pois a proposta de eximir a estas, a ver como dice aquí a proposta. Non sei se teño. Aprobar unha exención extraordinaria da obriga de contribuir correspondente á taxa pola prestación dos servicios de recollida e tratamento de lixo, abastecemento domiciliario de auga potable e evacuación de augas residuales aos titulares de locales afectados polo peche de actividades previstas na orden do 26 de xaneiro do 2021, polo que se establecen medidas de prevención tal e tal. Dita exigencia aplicarase exclusivamente ao primeiro semestre do 2021, ou sea, para aplicala durante o primeiro semestre deste ano. Neste momento, con carácter de 1 de xaneiro hasta 31 de junio. Non sei se están de acordo con esta proposta, pero nos parece que é necesario para o sector, que temos a obligación de axudalos e que é unha maneira de contribuir a que este sector económico importante pois é moi afectado, porque non só foi afectado agora, que xa fixamos alguna línea directa de axuda onde lles permitimos a través dunha subvención recuperar o que pagaron, pero bueno, creemos que é un pouco máis fácil. Neste momento tiñamos a ocasión de ter un pleno e creemos que é un pouco máis fácil e incluso ir un poquinho máis alá, axudarlos durante máis tempo con esta exención de tasas, de todo tipo de tasas municipales, que son as que lixo, auga, sumidoiros. Alguna intervención? Iso hai. Eu queria saber se esta exención vai ser feita de xa, é dicir, Sí. non teñen que solicitala ou teñen que solicitala? Se van facela pública? Non é necesario, Non vai ser necesario. No, de Vostedes todas ven- formas, nosotros poñemos aí dunha maneira genérica, porque nosotros vamos a facela pública e creemos que sabemos quenes son, pero se pode haber alguén que nosotros se nos escape, pode decirnos, oiga, que eu tamén estou nesta situación e teño... Evidentemente, claro. Bueno, nosotros xa vamos a eximilos de entrada a todos os que sabemos que están nesa situación, pero non é imposible que se nos escape alguén e nos diga, oiga, mire, eu o meu sector, eu como empresa, como autónomo, que estou tamén no Concello de Torre de Rei, resulta que son afectado por esta orden e a mí non me eximiron. Pues evidentemente entrará e por eso non poñemos unha relación de personas, porque senón limitaríamos a esas que creemos nós que son os afectados, pero claro, por moito que poidamos averiguar, sempre se nos pode escapar alguén e sempre aceptaríamos eso, evidentemente, que a súa... Vale? Vale. Obrigado. Sí, obviamente nós estamos a favor, E máis, no último ano trouxemos este pleno resolucións propostas neste sentido. Incluso no último pleno, no de decembro, dicíamos que se licenciara o orzamento para poder traer propostas relacionadas coa COVID. O que vemos aquí que, dicimos, máis vale tarde que nunca, que as administracións están actuando un pouco lentas, pero bueno, menos mal que actúan. E entón, evidentemente, imos votar a favor. As administracións sempre actuamos un pouco lentos porque temos unha burocracia que ademais eu creo que é imprescindible, porque a veces se fala moito da burocracia e se non a tuéramos, pues nos permitiría aos que temos a capacidade de decisión de actuar casi como quixéramos. E iso, o que por un lado podría ser beneficioso para cousas destas, por outras pode ser negativo. Pero bueno, evidentemente hai administracións que actúan e outras que non actúan. Nosotros todavía nadie pagou ningún recibo deste ano porque pola secuencia de como se vai pagando chegamos a tempo para que nadie pagara o primeiro bimestre e polo tanto xa non llevamos a cobrar o primeiro bimestre, o sea, nós chegamos perfectamente a tempo para o que queremos eximir de pago, posto que non llevamos ter que devolver a naide porque naide ten pagado, ni siquiera ten o cobro o primeiro bimestre e o segundo e o terceiro, pois evidentemente xa o vamos a eximir para que eso lle axude a recuperarse máis nesta próxima, esperemos, toquemos madeira, próxima recuperación de apertura, a ver se é posible que seña o máis rápida posible, sobre todo segura, pero o máis rápida posible, e que se poden recuperar todo este sector e todas as empresas, autónomos
y personas que pueden estar afectadas por este tema. Entonces entiendo que hay unanimidad. Non sei se queréis alguna intervención máis. Non. Pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Unanimidade. La urgencia también. Bueno, non votamos na urgencia. Que se me pasou... Bueno, votamos a urgencia... Perdonai, votos a favor da urgencia tamén, non? Sí. Unanimidade, vale. Bueno, parece lógico, pero bueno, vamos a fazer as cousas con formalidade. Bueno, y vamos a proponer outra moción de urgencia que creo que les pasamos a mañá a todos ustedes, unha moción de urgencia do Partido Popular. E dice o siguiente: bueno, non vou a ler un cabezado porque moción presentada polo Grupo Popular, etc, etc, tal. Ayuntamientos, el Grupo Municipal Popular del Ayuntamiento de Outeiro de Rei, conforme a lo previsto en el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen de las entidades locales, desea elevar al Pleno Municipal la siguiente moción. Ayuntamientos, diputaciones, cabildos, concellos insulares constituyen las administraciones más accesibles a los ciudadanos que les demandan servicios públicos de calidad y les reclaman soluciones a sus necesidades y problemas. Las entidades locales siempre han respondido de manera eficaz a esas exigencias de vecinos, extendiéndose en muchas ocasiones de las competencias propias, excediéndose en muchas ocasiones de las competencias propias que tienen asignadas. Y además han jugado un papel fundamental en la prestación de los servicios públicos básicos a los ciudadanos que habitan los pueblos y las ciudades de España. Un papel decisivo y fundamental que las entidades locales españolas han vuelto a ejercer desde el inicio de la pandemia provocada por el COVID-19. Así, desde el mes de marzo de 2020, los ayuntamientos, diputaciones, cabildos insulares han puesto en marcha iniciativas para contener la expansión de la pandemia, proteger a sus poblaciones de virus, apoyar a los ciudadanos más vulnerables, siendo pioneras en implantar programas y ayudas para paliar los efectos de las crisis sanitaria, social, económicas derivadas de la pandemia. Mientras esto sucedía, el Gobierno de España no solo no ha destinado un solo euro a apoyar a las entidades locales en su lucha contra el virus y las negativas consecuencias del mismo, sino que ha demostrado una absoluta falta de respeto a la autonomía de las entidades locales y al marco jurídico que la regula, así como una grave deslealtad a los gobiernos locales y a todos los vecinos a los que representan. Primero, el Gobierno de España intentó apropiarse a través del Real Decreto 27/2020, que todos conocemos, ya fue famoso, de los ahorros acumulados durante los últimos años por las entidades locales, en una muestra de responsabilidad y buena gestión de los recursos públicos de todos los vecinos, una confiscación que, gracias a la movilización del Partido Popular y a la denominada rebelión de los alcaldes de todos los signos políticos, se logró evitar. Segundo, el Gobierno de España despreció a las entidades locales en los presupuestos generales del Estado para el 2021. No incluyó en los mismos el Fondo para la Reconstrucción Local prometido por la ministra Montero en reiteradas ocasiones durante el pasado año. Las transferencias a entidades locales se incrementan en menos del 2%, frente al 6,4% del incremento en los presupuestos generales del Estado. O sea, se incrementa menos de un 2% frente a un 6% que se incrementa en los presupuestos generales del Estado. Las comunidades autónomas gestionarán 54,2%, 18.793 millones de euros, del total de los fondos de recuperación europea, mientras que a las entidades locales no se les va a dejar gestionar ni siquiera el 4,2%, 1.483 millones de dicho fondo que tienen adjudicado. Si hacemos el cálculo sobre el total de fondos europeos a percibir por España, 140.000 millones, el porcentaje se reduce al 1%, lo que confirma fehacientemente que el gobierno de Sánchez e Iglesias es el más antimunicipalista de la democracia. Por último, hay que señalar que el Gobierno de España ha aprobado, gracias al apoyo de Bildu y a la abstención de Vox, el Real Decreto 36/2020 de 30 de diciembre,
porque se aprueban medidas urgentes para la modernización de la administración pública y para la ejecución del plan de recuperación, transformación y resiliencia que concede el propio Gobierno la mayor parte del poder en el reparto de los fondos de recuperación que la Unión Europea ha asignado a España. Un decreto que se caracteriza por la arbitrariedad, falta de transparencia y la concentración de las decisiones en un Gobierno que ya ha demostrado su sectarismo y su falta de lealtad con las entidades locales y, en definitiva, su desprecio a la autonomía local. Ante esta realidad, el Partido Popular ha exigido en diversas ocasiones, primero, la creación de un fondo de reconstrucción para las entidades locales, un compromiso asumido por diversos ministerios del Gobierno en diferentes ocasiones que no ha cumplido, un decreto de gestión de los fondos europeos que garantizase una participación real y transparente de las entidades locales en los mismos. Tercero, y que los ayuntamientos, diputaciones, cabildos y consellos insulares gestionasen un porcentaje de los fondos europeos equivalente a lo que supone el gasto local dentro del gasto público total. Pero todavía hay algo más grave. El Gobierno no ha aceptado ninguna de estas reivindicaciones y, a través de uno de los partidos que lo sustenta, PSOE, ha llegado a justificar por falta de recursos intelectuales en las entidades locales para al menos poder gestionar directamente el exiguo porcentaje de los fondos europeos que tiene adjudicado. Una negativa en la que nuevamente el Gobierno ha contado con el apoyo de Vox. A mí me parece esto algo impresentable, que un senador de un partido político do Gobierno, perteneciente ao Gobierno, diga que as administracións locales non teñen capacidade intelectual para gestionarlo. Eso lo dice un senador en el Senado de España fai poucos días. Por lo expuesto, el Grupo Municipal Popular en el Ayuntamiento de Teruel presenta la siguiente propuesta de acuerdo. Condena la postura del Grupo Socialista en el Senado, que el pasado 18 de febrero ponía en duda la capacidad de los gobiernos locales y, por ende, sus técnicos para gestionar los fondos europeos. Segundo, rechazar la propuesta del Gobierno de España para que las administraciones locales participen en los fondos de construcción europea tan solo con 1.438 millones de euros, el 1%, lo que representa únicamente el 1% del total de los fondos que llegarán a España por la lucha contra los efectos COVID. Ahí está el Gobierno de España a condenar formalmente la postura del Grupo Socialista en el Senado y a reconocer de manera expresa la capacidad de las entidades locales para gestionar correctamente los fondos europeos, ya que en los últimos años ha sido la única administración pública española que no solo han garantizado los servicios públicos a sus ciudadanos, sino que han generado ahorros para mantenerlos en el futuro y no hipotecar las próximas generaciones de españoles. Cuarto, acordar que las entidades locales puedan participar de forma directa de los fondos europeos para la reconstrucción al menos el 14,6%, 20.000 millones de euros, que equivale al porcentaje de gastos públicos que representan las entidades locales dentro del gasto global de la nación. Fijar en el primer trimestre del 2021, fijar en el primer trimestre del 2021 el reparto entre las entidades locales de los fondos de mecanismo de reconstrucción, recuperación y resiliencia, de acuerdo con las prioridades que establezca por consenso la Federación Española de Municipios y Provincias en materia de protección social, fomento del empleo, cultura y deporte, medio ambiente y bienestar comunitario, urbanismo y vivienda, seguridad y movilidad ciudadana, sanidad y educación y otras cuestiones de impacto local. Sexto, crear de manera urgente el Fondo de Reconstrucción Local por valor de 3.000 millones de euros que la ministra de Hacienda prometió en repetidas ocasiones durante el año 2020 y que todavía no se ha desarrollado. Séptimo, presentar un proyecto de ley, modificación del actual sistema de financiación local que incremente la participación en los ingresos del Estado de las administraciones locales en una cuantía suficiente para compensar las deficiencias financieras que vienen sufriendo. Por último, dar traslado de este acuerdo al presidente del Gobierno, al ministro de Hacienda, al ministro de Política Territorial y Función Pública, a los portavoces de grupos políticos del Congreso, Senado y de las Cortes y Parlamento de Galicia,
a la Junta General de la FEGAN y de la FEN. Bueno, leí esta moción porque, bueno, la mandamos hoxe, non sei se realmente a leron todos ou non, pero, bueno, eu creo que é moi clara, moi sencilla. É simplemente, primeiro, exigir ao PSOE que rectifique nesa ou que desautoriza ese senador que dice que as administracións locales non teñen capacidade intelectual para gestionar os fondos que lle poden tocar de reparto da Unión Europea ou de calquer outro tipo de fondos. Me parece impresentable, me parece que eso ningún senador de ningún partido pode decir, porque eu creo que as administracións locales demostraron ao largo dos últimos anos ser, eu creo que se non as máis serias, unha das máis serias, e sobre todo en temas económicos, en temas de financiación e sobre todo en temas de atención aos ciudadanos, porque son as únicas administracións que van máis alá das súas competencias e moitas veces asumen competencias que non son delas por atender aos ciudadanos e que non teñen a financiación para ele. E iso podríamos falar de moitas cousas en este concello ou en calquer outro. E segundo, pues a mí me parece que se hai un fondo europeo de reconstrucción con unha cantidad ingente de millóns, pois cada administración tendrá que ter unha parte proporcional como ten na prestación de servicios e como ten no reparto de gasto. Se non é exactamente milimétrica, pois tendrá que ser acordada. E deben ter en conta, evidentemente, as representantes das administracións locales, como é a FEGAN, como é a FEN, e debería de consensuarse, porque eu creo que a situación ben o requiere, co resto dos partidos políticos e, neste caso, co representante da administración local. E, desde logo, baixo ningún concepto podemos aceptar que se nos diga que as administracións locales non temos capacidade intelectual para gestionar eses fondos e para utilizalos correctamente de cara ás necesidades dos nosos veciños. Entón, eu pregúntome, se resulta que os fondos de reconstrucción, por unha cantidade ingente de 140.000 millóns de euros, que nos ten comprometida a Unión Europea para repartir en España, resulta que as comunidades autónomas pouco saben deso. As administracións locales non vamos a ter nada. Pregunto como en moitas ocasións se nos pide que planteamos axuda de cara aos ciudadanos que teñen problemas. Claro. É que os fondos que dá a Unión Europea os transmita a administración central e por resulta que quen apoian aos ciudadanos son as administracións autonómicas local. Hombre, eu creo que hai que ser un poquinho máis coherente, que realmente hai que tomar isto en serio e que realmente, non sei se é que o goberno pretende fazer un chiringuito con estes fondos como fixen en algún sitio algúns dos ministros do goberno, ou é que realmente queren de verdad recuperar a economía neste país e queren de verdad que este país se recupere e que eses fondos da Unión Europea, que son ingentes e que todavía non van a ser moitos, me parece a mí, pero bueno, son os que son importantísimos, pero que se repartan equitativamente, que se repartan equilibradamente, que se repartan tendo en conta parámetros de situación, como se fan outro tipo de repartos, pues podría ser os fondos estatales, podría ser ter en conta parámetros, pode ser de población, pode ser de extensión, pode ser de envejecimiento, pode ser de alguna cosa, pero que está claro é que non se pode intentar apartar as administracións locales que gestionan máis do 14% dos fondos da administración en España con un 1% e despois decir que ainda non ten capacidade intelectual para poderlos gestionar. Hombre, eso realmente non sei se alguén o pode entender, pero algo non o podemos entender. E, desde logo, creo que estamos en unha situación neste país o suficientemente grave como para non andar con cousas que parecen bastante pouco presentables se queremos realmente tratar en serio a recuperación deste país despois desta pandemia, para gestionala e para salir dela. Non sei se hai alguna intervención por parte da BNG. Mire, bueno, para empezar a decir que non se votou a ausencia da... Perdón. Vale, sí. No, vamos votar a urgencia. O que pasa é que como non lles mandei a moción, eu quería explicárllela, porque a urgencia tamén hai que explicarla. E se non explicamos ben a urgencia, pois ao mellor non ten razón de ser. Entón vamos votar a urgencia desta moción. Votos a favor da urgencia. Pero non explica a ausencia. Simplemente, se é ausente ou non. Non explica a ausencia vostede.
si vostede non explica a urxencia da moción. Por que a quere presentar agora neste momento? Non, eu expliquei, A moción. claro, Vale. porque é urgente. Ah, O sea, considero que é urgente porque se están tratando estes temas. Entón, por estes temas eu considero urgente. Entón, votamos a urgencia. Votos a favor da urgencia. 9. En contra. 3. Vale, sabes que ustedes non consideran urgente este tema. Nosotros sí que o consideramos urgente. Eu volvo a incidir, porque creo que foi moi exhaustivo para explicar a urgencia, porque me parecía que merecía a pena que quedara ben explicado a necesidade da urgencia desta moción, porque estamos en un momento en que se está decidindo, e aí en algún sitio decimos que no primeiro trimestre deste ano se determine como se va a fazer o reparto. Estamos a mediados de trimestre, máis alá de mediados de trimestre. É unha cantidade ingente que necesitamos tela con tempo, que deberíamos de tela con tempo en caso de que se decida que as administracións locales, porque xa tuvemos en unha ocasión onde se fixaron repartos máis ou menos importantes, e aí temos o plan E, onde se fixaron a unha velocidade de vértigo por non haber previsión, e entón me parece que deberíamos estar todos xa en este momento, e a responsabilidade que ainda ten o Goberno de España, de acordo en como se van a aplicar estes fondos, a onde se van a aplicar e que as administracións van ter a responsabilidade. Nosotros creemos que as administracións locales teñen que ter unha participación nestes fondos que son moi importantes e que poden supoñer un antes e un despois na recuperación do COVID, e, polo tanto, entendemos que por eso entendimos que era urgente, e por eso facemos esta moción e queremos que se aprobe, e que esperemos que faga reflexionar ao Goberno de España e que faga actuar de unha maneira correcta, como debería de ser con calquera fondo de contingencia e de emergencia como este, extraordinario, que ademais ven de unha administración como a Unión Europea, e que evidentemente debería de facer partícipes a todas as administracións. E nosotros facemos unha proposta, pero que debería de estar o Goberno discutindo xa desde fai moito tempo, e cos representantes, no caso da administración local, cos seus representantes, cos representantes dos distintos partidos políticos no Congreso, e, por suposto, tamén que as comunidades autónomas, pero eso non nos toca a nosotros defenderlo, que non somos representantes de ninguna comunidade autónoma aquí en este momento, pero que creo que tamén nos están reclamando. Entón, non sei se ahora queren decir algo con respecto á moción. BNG. Bueno, non entendemos o de urxencia porque, como vostede di, destes feitos seremos coñecedores xa hai tempo, e en cambio non la trae a comisión de pleno do pasado luns. Foi unha cousa que meteu agora a última hora, e cando ainda hai prazo para tratar este tema, podíamos tratalo posteriormente. Entón, nese sentido, non entendemos a urxencia e vemos que hai contradicións, non? Entre a súa atitude. Despois, en canto a exposición de motivos, a moción en sí, discrepamos en moitísimas cousas, pero tampouco a temos estudada porque acabamos de recibila agora, a cuestión de un par de horas, e aí sí que vemos que é clarísimamente ideolóxica, non solamente que veña de Génova, porque está escrito en castelán, isto está claro, non? Ni se mole... Bueno, perdone, pero esta non escribiu vostede. E segundo, podemos estar de acordo con moitísimos puntos dos acordos, con moitísimos. Pero, non, o que imos a facer é absternos por tempo, evidentemente, e miralo. Podíamos, pero creemos que non se fai así as cousas, que non é o proceder. Eso é. Eu ia dicir algo parecido que dixeses ti. Bueno, aparte teño unha declaración da Xunta de Goberno da FEMP, que é a Federación Española de Municipios e Provincias, onde din que por certo, esta declaración é do martes 23 de febreiro, dicir, de hai 2 días, onde din que apoian a moción aprobada na Comisión de Entidades Locais de Sonado, onde din que destacan favorablemente que as entidades locais estean presentes en todas as conferencias sectoriais, é dicir, onde poñen en valor e constatan a capacidade intelectual e as potencialidades instrumentais que teñen as entidades locais, onde reiteran e afianzan a estrategia da
da FEMP. Eu non sei moi ben cal é a urxencia desta moción e tampouco entendo os motivos, entón sinto moito, pero vou estar en contra, non vou estar en contra dela. Bueno, mire, algo moi sencillo. Usted dice que coincidimos na nosa moción co que dice a FEM. Perfecto, do cual me alegro. Ojalá coincidamos así. Pero como eu non me fío moito deste goberno, máis ben me fío moi pouco, pois queremos que tamén desde aquí chegue a nosa postura. Porque xa se nos engañou, tergiversou varias veces. Aí está o que quixeron fazer cos fondos municipales, que non los quixeron retirar aos concellos, algo impresentable, que eu non creo que sucedera a ninguna democracia europea occidental nos últimos 50 anos, que pretenda o Estado quedarse cos fondos que teñen os concellos e que foron por superávit ao largo duns anos, e ademais moi duros e moi difíciles. E segundo, ofreceron un fondo de 3.000 millóns de euros que non sei se foi pola pataleta de que no Congreso non lle se aprobaron o que quería Pedro Sánchez e Pablo Iglesias que aprobaran, que era esa incautación dos fondos municipales, que despois deso non se volve a falar. Pero ademais agora hai 140.000 millóns de euros da Unión Europea para a recuperación económica de España, e desde logo este Concello, nin por parte da FEGAN, nin por parte do Estado, e creo que como todos os concellos de España non saben nada de que vayan a ter unha aportación. Estamos en febreiro do 2021. Espero que non cheguen o mes de julio e nos digan, oiga, teñen ustedes X e para setembro teñen que ter liquidado. Espero que non cheguen en esa situación. Claro, porque entonces sí que é ou non vai máis. Entonces, nosotros pedimos unha anticipación suficiente e eu voulle decir máis. Para poñerse a favor ou en contra desta moción non fai falta moito tempo. Nosotros tuvemos a mobilidade de mandar ya a primeira hora da mañá en canto tuvemos redactada. Eu xa teño visto moción de urgencia en algúns sitios que ustedes presiden e cando entramos aí teñen a moción e voten ustedes o que queiran. Vale? Pero nosotros creo que por urgencia se poden mandar cousas, as mandamos. O outro día houve unha cuestión como era o que tratamos antes, que podíamos deixar por a urgencia para que nos chegáramos aquí ao pleno. As axudas, a condonación de... Pero, non sei, as 2 horas ou así de haber chegado a orden do día, pois se lle mandou para que os operan e trátase por urgencia. Entón, oiga, nosotros non temos ninguna... Se tuviéramos o pleno cada 15 días, pois evidentemente non traeríamos esta moción por urgencia. Pero como o próximo pleno, se non caixa algo imprescindible, será dentro de 2 meses, pois nos parece que dentro de 2 meses sería tardar moito. E hai cousas que son moi recientes. Unha delas é a falta de capacidade intelectual que nos achacan algún representante do Partido Socialista, que é, bueno, o colmo xa. Pero é que o tempo vai pasando e que nosotros non temos ninguna información. Claro, se a FEGAN sabe algo, a nos non lo pasou. Entonces, pues, bueno, cada un que asuma a súa responsabilidade. Nosotros creemos que este fondo, e ustedes poden estar a favor ou en contra, ustedes verán, se están a favor ou en contra de que se reparta este fondo tamén cos concellos ou non. A mellor non están a favor de que se reparta cos concellos. Claro, nosotros pedimos que se reparta unha cantidad igual que a que gestiona o porcentaje que gestionan as administracións locales, que non é só para os concellos, que tamén para diputacións. Neste caso de Galicia, en outros sitios son cabildos insulares. Vale, entonces creemos, o lógico, é que estas aportacións, ou polo menos non porcentaje, a mellor podría ser hasta discutible, non o sei. Se a mellor gestionamos o 14% neste caso, pois o Estado pode facer ou a comunidade autónoma, non sei que cousas, ou non sei que apoios, e en vez de que nos toque o 14%, discutir se é o 14 ou 10. Vale, pois eso hasta podría ser discutible. E para eso pedimos que se teña en conta os nosos representantes na FEGAN, que espero que tamén nos representen correctamente e defendan os nosos intereses. Porque nese tema tampouco defenderon moito, no tema da retirada dos fondos aos concellos. Claro, porque o seu compañeiro Abel Caballero, presidente da FEGAN, un pouco máis, se está na súa mão xa lle entreguen os fondos de todos os concellos ao goberno de España. Claro, entonces, é que en algún momento hasta nos pode fazer pensar aos concellos cando se tome esa actitud por parte do presidente da FEN, non da FEGAN, si vale a pena estar asociado a este tipo de entes, porque eu creo que ten a obligación de defender os nosos intereses. Pero, bueno,
Pois... Non sei se por parte do BNG queren decir algo con respecto a isto. Alguna intervención máis por parte do PSOE? Non. Bueno, pois vamos, a urgencia xa votamos, vamos votar a moción. Votos a favor da moción de petición ao Goberno de España do reparto dos fondos europeos aos entes locales. Votos a favor? 9. Votos en contra? 1. E abstencións? 2. Queda aprobada. Creo que non temos máis nada e pasamos a rogos e preguntas, non? Temos a moción urgente que presentou o BNG. Vale, vale. Non parece que tiene nada. Que pensáis, non? Moción urgente do BNG. Defender a urgencia. Claro, es bo. Defender a urgencia. Despois de defender a moción. Presentamos esta moción referente a que o Concello tome medidas para paliar os efectos do novo catastráfico que lle está a comunicar a veciñanza de Outeiro. Nos últimos días, a veciñanza de Outeiro está a recibir de forma masiva cartas da Dirección Xeral de Catastro onde se lle comunica a existencia dun expediente que altera a valoración das súas fincas dentro dos núcleos rurais, segundo a cualificación que fixera o Concello. Estas cartas non traen consigo expediente, senón que obrigan a ter que entrar na administración electrónica do catastro para coñecer concretamente o alcance destas alteracións de valor, cuestión que moitas veciñas de Outeiro non teñen posibilidade de facer. O cambio de valor destes bens vai incrementar dun xeito sustancial as cantidades que a veciñanza de Outeiro vai ter que pagar ao Concello en concepto de contribución urbana. En esa valoración só se ten en conta se a finca está dentro do núcleo rural ou non, non considerando aspectos fundamentais como se ten acceso a un camiño público ou as dimensións, se ten as dimensións suficientes para poder edificar nelas ou mesmamente se a súa orografía o permite. Ademais de todo isto, e non menos importante, tampouco contempla se a parcela en cuestión dispón dos servicios municipais básicos que contempla a Lei do Solo de Galicia para considerala unha parcela urbana. Debido á incertidumbre que esta situación está en xerar na veciñanza de Outeiro, dende o BNG cremos que se fai urxente que o Concello actúe para paliar dentro do posible os efectos desta recalificación, tomando medidas do tipo de non cobrar a contribución correspondiente a esta diferencia de valoración, de intervir ante o catastro para reverter esta injusta calificación que non distingue entre as parcelas dentro dun mismo núcleo rural, rebaixar o tipo de gravame ao mínimo legal que é o 0,4%, decretar cláusulas de salvagarda para as familias afectadas económicamente pola COVID con dificultades para pagar os impostos municipais, dotar de todos os servicios municipais de parcelas cualificadas como urbanas. Dado que consideramos que a toma de decisións referente a todas estas medidas non poden esperar 2 meses ata o seguinte pleno, e dado que toda esta situación se xerou despois de convocar este pleno, polo tanto, despois de rematado o prazo para presentar as mocións, por iso propoñemos a aprobación da urxencia desta moción e máis o seu debate. Bueno, non sei se a representante do PSOE quere decir algo con respecto á urgencia. Desde logo, se aplicáramos o que ustedes dixeron fai 2 minutos, teríamos que votar en contra da urgencia. Porque nosotros mandamos esta moción de urgencia, creo que por correo electrónico, a primeira hora da mañá, máis ou menos, desde que abrimos o Concello. E ustedes trouxeronla, creo que ahora. No, le mandámosla por correo tamén, A que hora? Desde logo recibina como 5 minutos antes. Bueno, pues por correo foi presentada, o sea, por correo non, por ser electrónico foi presentada sobre as 12 da mañá. Bueno, pues de todas formas ás 12 da mañá. De todas formas ás 12 da mañá. Entón, para aplicarmos o seu criterio, xa lle tendríamos que votar que non directamente a esta moción. Así. Aplicando o seu criterio, o seu, non o noso, o seu. Diríamos que non, porque chegou no mitad. Vale. Pero nosotros non actuamos desa maneira. Consideramos que esta moción, este tema, é importante por veciños de Outeiro. E nosotros o consideramos importante. E entón, nós aceptamos votar a urgencia a favor.
e tratar a moción. Entón vamos votar a urgencia. Votos a favor da urgencia? Unanimidade. No. Hai abstención. Pareceume que... Teño que ausentarme, teño que marchar. Vale, Es que entro a traballar e non me dá tempo máis. Non lle dei a palabra porque como antes dixo que non quería Sí, intervir. pero bueno. Vale, nada, pois non hai problema. Vale. Non hai problema. Vale. Perdón, entón. Vale. E, bueno, isto só vale para demostrar a actitud que temos uns e as que teñen outros. Nosotros con mayoría absoluta, moi absoluta, deberíamos haber rechazado esta moción ahora mismo e a utilizar simplemente os argumentos que ustedes utilizaron 5 minutos antes para unha nosa. Así de sencillo. Para algo que é fundamentalísimo a nosa para os intereses deste Concello, que é ter un reparto de fondos moi importante ou non o ter. E nosotros non, demostramos o contrario e votamos a favor. E agora usted pode defender a moción, usted ou algún do BNG, que nos presentaron de urgencia, Bueno, como e decía, que nos aceptamos tratar. como decía na xustificación, traémola de urxencia porque este problema está xurdindo estes días, non porque sexa algo que xa xurdiu con días anteriores, vale? Nos últimos días están a chegar a case toda a totalidade dos veciños de Outeiro unhas cartas onde se les informa que poden entrar na sede electrónica para consultar o expediente de valoración das súas fincas, segundo a cualificación que previamente fixera o Concello. Esta consulta só se pode facer de forma telemática, non incluindo as cartas a copia dos expedientes, cuestión que limita a algunhas veciñas de Outeiro. Unha vez que se consegue visualizar eses expedientes, obsérvase que nesa nova valoración que fai o catastro, segundo a cualificación enviada polo Concello, non se distingue se as fincas teñen saída a pistas municipais, se cumpren coa superficie mínima para poder edificar ou se teñen os servicios básicos para ser consideradas urbanas. Ou mesmo incluso, como dicía eu antes, pola súa orografía. Pódense enviar cartas a unha finca que este rodeada por ríos, por exemplo. Non parece lóxico nin razoable que unha finca na que é imposible edificar ou que non teña servicios básicos poida ser valorada igual que outra que pode ser considerada como un solar urbano. Intentar corregir estas injusticias é unha responsabilidade que recae só no Concello, pois é a Administración que ten a competencia para cambiar moitas destas cuestións e a que se vai beneficiar da suba de impostos que esta actuación implica. Outra cuestión moi importante para as veciñas de Outeiro é o aspecto da retroactividade. Sabemos que legalmente o Concello pode cobrar esas diferencias na contribución con 4 anos de retroactividade, como xa se fixo no anterior catastrazo do ano 2016. Sen embargo, consideramos que sería totalmente injusto que isto ocorrese así. As veciñas non son as culpables de non pagar esta diferencia de valoración nos anos anteriores, pois pagaron sempre que o Concello lles reclamou os seus recibos. Co cal non parece lóxico nin razoable que agora se lles intente cobrar con efecto retroactivo esta diferencia, sendo a responsabilidade do Concello en que isto non ocorra. Pois, dígase o que se diga, é o Concello quen elabora e cobra estes recibos a través dunha empresa privada que o único que fai é seguir as instruccións da alcaldía. Por outra banda, o tipo impositivo existente para o IBI en Outeiro de Rei non é o mínimo que permite a lei. E se ten en conta que este Concello vai ver incrementados os seus ingresos dun xeito moi importante nos próximos anos, sería lóxico que rebaixase ese tipo impositivo ao mínimo legal, ou sexa, o 0,4%. Ademais de todo isto, hai outra cuestión que non é menos importante. Durante todo o 2020, e parece que vai seguir así no 2021, este Concello está sumido nunha febre recadadora sen precedentes, subindo todo tipo de taxas e impostos sen ter en conta o momento económico no que estamos a vivir, e sen ningún tipo de consideración para as persoas que están a pagar as consecuencias desta situación. Lembrarse de todas as persoas que están a quedar sen traballo, que están incluídas en ERTE, ou que os seus negocios están cerrados ou cuns ingresos mínimos por culpa da COVID. Un Concello sensible aos problemas da veciñanza non pode permitir que haxa persoas que teñan algún tipo de privación nas súas vidas por culpa de pagar os impostos municipais. E iso só se consigue elaborando unha serie de medidas e salvagardas que axuden a todas estas familias a facer fronte aos impostos municipais. Por todo isto,
E seguindo coa política de facer sempre políticas constructivas para as veciñas de Outeiro, o Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro somete a debate e aprobación polo Pleno esta moción, cos seguintes acordos: que o Concello de Outeiro de Rei tome as medidas que sexan precisas para non cobrar con efecto retroactivo a diferencia de valoración que se está a facer nas fincas enclavadas nos núcleos rurais de Outeiro. Que o Concello de Outeiro de Rei se dirixa urxentemente á Dirección Xeral de Catastro para que revise todas as valoracións das fincas dos núcleos rurais de Outeiro de Rei, tendo en conta nesa nova valoración as condicións reais de edificabilidade e os servicios municipais dos que dispoñen esas parcelas, paralizando de inmediato o cambio de valoración que se está a facer neste momento. Que o Concello de Outeiro de Rei reforme a ordenanza de cobro do IBI introducindo os seguintes cambios: 1. Rebaixa do tipo impositivo mínimo legal, 0,4%. E 2. Elaboración dunha convocatoria de axudas e subvencións para todas as familias que están a ter minorados os seus ingresos por mor da crise derivada do COVID para que se lles permita facer fronte ao pago dos impostos municipais. Bueno, con respecto a esto, nosotros tenemos que decir que evidentemente non podemos aprobar esta moción por varias razóns. Primeiro, porque nos presenta usted unha serie de ilegalidades. E vamos a empezar punto por punto. E en algún caso llevamos preguntado ao secretario se é verdade o que eu estou dicindo. Que o Concello de Outeiro de Rei toma as medidas que sexan precisas para non cobrar un efecto retroactivo. Que eu sepa, me parece que a lei dice que hai que cobrar con efecto retroactivo. Entonces, nosotros non podemos determinar si cobramos ou non cobramos. Aquí só hai, de todos os puntos que ustedes ten, só hai un que sí que pode tomar decisións o Concello. Segundo, que o Concello de Outeiro de Rei se urgentemente a Dirección Xeral de Catastro, bueno, sí, non hai dous. Para que o Concello de Outeiro de Rei se dirixa urgentemente a Dirección Xeral de Catastro para que revise todas as valoracións das fincas do núcleo rural de Outeiro de Rei, tome en conta nesa nova valoración as condicións reais de edificabilidade dos servicios municipais dos que dispoñen esas parcelas, paralizando de inmediato o cambio de valoración que se está a fazer neste momento. Bueno, eu creo que non temos capacidade de paralizar en catastro unha revisión que está facendo eles, porque a fai catastro porque ten o dereito e a obligación de facerlo. Pero é que segundo, é que usted o que está pedindo aquí que pidamos a catastro unha ponencia de valores. Usted sabe o que está pedindo? Sabe o que está pedindo? Porque sí que lle podemos pedir eso a catastro, pero eu non estou disposto a facerlo. Sabe por qué? Porque se multiplicaría en algún caso por 5 ou por 6 o valor que están aplicando, porque están aplicando o valor mínimo que se aplica aos núcleos rurales. Entón, unha ponencia de valores, uns valores diferentes, requieren unha ponencia de valores. E usted sabe como a min, os valores das fincas, que dice a lei, que deben ser o 50% do valor aproximado do valor real. Entón, se aplicamos, se lle pedimos eso a catastro, e catastro acepta fazer unha ponencia de valores, e empeza a aplicar en función do valor real de cada sitio, pois xa lle digo que hai núcleos que usted ben sabe como valen. E aplique o 50%, usted vexa as valoracións que se están facendo. Eu entendo que se están facendo as valoracións co valor mínimo que se pode aplicar, polo menos eso é o que se nos dixo desde catastro, que é quen ten a competencia e a que non fai, que ademais é un organismo do Estado, dependente do Goberno de España, para que quede claro, que non traballa as órdenes do Concello de Outeiro de Rei, nin decido que o Concello de Outeiro de Rei que ten que fazer catastro, en ningún caso, nin en ningún momento, que o debería de saber, pero seguro que o sabe, pero quero obviar. Entonces, e despois hai o tema da tasa. Evidentemente, nosotros podemos xogar co 4,5, co 0,4 ou co 1,1. Estamos nesas posibilidades. Pero, bueno, eu entendo que os servicios que prestamos neste Concello, evidentemente nos gustaría poder baixar máis os impostos. Pero, bueno, se ao mellor nos apoyaran decididamente, a ustedes que teñen influencia no Goberno do Estado, conseguiran que o Goberno do Estado reparta fondos necesarios para os concellos e non nos faga pagar, por exemplo, unha parte do plan de servicios sociales de axuda no fogar que tiña que pagar o Estado español e o ten que pagar o Concello, pois ao mellor igual podíamos baixar os impostos ao 0,4% e ao mellor podíamos hasta prestar máis servicios. Pero claro, como o Goberno de España non financia as entidades locales entre as cuales está este Concello debidamente, ni siquiera cumpre os seus compromisos como é o de servicios sociales, que estou poñendo un exemplo moi clariño e que supón moito diñeiro para todos os concellos, e que ademais nosotros prestamos unhos servicios, creo que dun nivel
moi aceptable para este tipo de concellos, pero que se vamos un pouco máis alá e vemos concellos limítrofes con nós, gobernados por ustedes, pois díganos con canto aplican os tipos estes, porque nós casi o aplicamos no mínimo. É verdad que podíamos baixar do 4,5 ao 4, pero que iso é casi insignificante. Entonces, eso é o que hai. Ahora, facer demagogia e vir aquí a dicirnos eso, é que non lles cobramos o que nos dice a lei que lles temos que cobrar, oiga, pero sabes ten unha cousa, estes núcleos están creados desde o 97, me parece, non? Pois desde o 97 tuvemos a suerte de que Catastro non fixo esa revisión. E hasta ahora, eso era edificable, era núcleo rural, porque eso non é que se creara ahora, non se creou nada ahora. Solamente nunha parroquia se crearon os núcleos. Nada que vive usted, precisamente. E claro, como o Catastro revisa neste momento, por dalle 4 anos para atrás. E hai outra cousa que non é verdad, ademais, taxativamente. Non é verdad que a xente non teña acceso a isto. A xente ten acceso a isto, porque puxo o Concello os medios suficientes nunha oficina aquí ao lado do Concello, pagado polo Concello, para que seña gratuitamente para todos os veciños, que ademais se mandou un vano desde o primeiro día, para que todos os que non teñan acceso a internet e queiran facerlo, poidan ir ali, se lles atenda, se lles abra a súa carta, se lles explique, se lles fagan as alegacións e todo gratis. E iso vai a financiar o Concello. Non vai a financiar a Catastro, evidentemente. Pero a carta é moi clara de quen ven. Quen fai iso é o Catastro. Ustedes son socios do goberno de España. Dicen ás veces que teñen moita influencia, despois non demostran iso, pero dicen que teñen moita influencia, pois vale, perfecto, eu estaría perfectamente de acordo en que o goberno de España cumpla que as súas obligacións de distribuir máis fondos cos concellos e a cos concellos poidamos baixar máis os impuestos. Pois de acordo, é que elegirle incluso para que poidamos baixar ao 3%, pero temos que ter financiación para prestar os servicios, porque usted non querrá que non prestemos os servicios sociales, que non manteñamos unha escola infantil, que non manteñamos uns servicios básicos de redes de vías de camiños e de auga, de saneamento, etcétera, etcétera. Non querrá que non sigamos facendo inversións, ao mellor quere, porque se lle gustaría para ver se despois nos critican un pouco máis. Vale. Oiga, a mí me gustaría, como ciudadano, non ter que pagar ningún impuesto, pero me parece que eso vai ser moi egoísta. Entonces, hai unha valoración de sobre 2 euros por metro cuadrado nos núcleos rurales, pois todos sabemos a valoración que teñen os núcleos rurales en Outeiro de Rei, evidentemente uns moito máis que a outros, hai diferencias abismales, pero eu creo que a 2 euros non hai ningún, e a 4 tampouco. E pois habrá fincas edificables ou non, habrá errores ou non, pero para iso está o período de alegación dos ciudadanos, de cada un da súa situación. Nosotros non podemos pedir de forma global que se incumpla a lei, que diga, no, oiga, no, mire, isto que é urbano que non se declare como urbano. Primeiro, porque non nos farían caso. E segundo, oiga, non cobramos con carácter retroactivo, ou non cobramos este ano. Oiga, pois non queremos cobrar este ano IBI. Ojalá o pidáramos facer, pero que aunque o pidáramos facer, non podíamos facer. Aunque económicamente tuviéramos a capacidade, non o podríamos facer, porque a lei é moi clara. Entendeu ou non, señor secretario? Non podríamos este ano decir, no, pois o 2021 non vamos a cobrar o IBI. Porque, oiga, despois hai unha serie de exencións e de bonificacións para según que tipo de personas, establecido non de ahora, xa establecido de antes. E despois hai, dixen un día que hai tamén un plan de pagos de aplazamiento para todo tipo de impuestos municipales, que non sei se entenderon ou non, que cada un o pedirá se o necesita, e na maioría dos casos sin intereses. Creo que en todos os casos que está establecido é sin intereses. Eso lo tenemos regulado. En teoría sería con intereses. Teoría. Bueno, yo creo que aquí non estamos aplicando los intereses. Non estamos aplicando os intereses. Pero tamén a lei dice, o sea, que a veces hasta bordeamos a lei, o cual entendo que nin se pode facer, nin se pode decir, pero sobre todo non se pode facer para beneficiar aos nosos veciños, porque entendemos todas esas posturas. E entenderemos a postura de calquera veciño que teña un problema social e que non poida pagar os impuestos estes ou as tasas ou os impuestos de outro tipo ou non teña comida. Entenderemos todos esos problemas e estaremos ao tanto deles. Pero mollense ustedes un pouco máis e digan ao goberno central que quen ten o diñeiro que quen dispón del, que o reparta cas administracións locales. Mollense un pouquiño máis. Deixense de facer propaganda. É dicir, oiga, as administracións autonómicas, a Xunta que faga un plan de axudas directas e o diñeiro de Europa que o quede o Estado.
o Concello que elimine as tasas e o Concello e o diñeiro de Europa que o quede o Estado. Oiga, non pode ser, que nosotros, quero que quede claro, digo moitas veces, pero tamén o digo aquí, nosotros non facemos nada con o diñeiro do noso peto, nós o que facemos, os servicios que prestamos é con o diñeiro dos veciños, entón, cantos máis nos mandan das administracións que teñen a obligación de facelo, neste caso, fundamentalmente o Estado, menos impostos lle temos que aplicar aos veciños. Pero é que isto non se trata de aplicar, só hai un punto onde se trata de aplicarlle máis ou menos, que podríamos verlo, non o podemos facer. Pero ese é o único que é discutible e discriminatorio por parte do Concello, de aplicar o 4 ou o 4,5. É o único que é discriminatorio. Todos os demais irían contra a legalidade, se fixéramos o que ustedes propoñen. E, ademais, en algún caso, pues, se facemos algo, se facemos o que ustedes dicen no segundo punto, e lle decimos que discriminen, o cual é simplemente pedir unha ponencia de valores, pois seguramente podríamos baixar o 4% e recaudaríamos o doble. Pero iso non o vamos a facer porque non queremos gravar máis alá do imprescindible aos nosos veciños. Porque a pesar de que necesitamos os recursos, a pesar de que nos costa un esforzo enorme e nos costa moitísimo cadar os números para prestar os servicios, a pesar deso, consideramos que o diñeiro sempre onde mellor está é no bolsillo dos ciudadanos. Entón, por eso, non queremos ser excesivamente recaudatorios, porque eso é contraproducente, e cada vez que goberna neste país, ao mellor no Concello non se nota, porque somos pequenos, dilúyese, entre todas as cousas que pasan con outras administracións e das que se falan, pero vese que cada vez que goberna a izquierda neste país, que apreta a tuerca dos impuestos, pois cae a economía, cae o empleo, hai máis precariedade no empleo, hai máis xente que ten que ir comer aos comedores sociales, etc. Entón, bueno, está ben claro que nosotros o que máis nos gustaría era poder baixar os impuestos, e a prueba é que estamos nun dos concellos onde se paga o IBI máis barato de toda a provincia de Lugo. E podemos, xa digo, non teño aquí ahora mesmo os datos, pero poderíamos perfectamente comparalos con concellos onde goberna o PSOE e o Bloque que gobernan en algúns sitios. Entón, por esas razóns, nosotros vamos a intentar axudarlles aos veciños e empezamos xa poñendo un personal dunha empresa especializada ao servicio deles para que durante todos os días, lunes e martes, durante 4 semanas, e se iso non é suficiente, poñeremos máis tempo para que todos poidan abrir as súas cartas, que non teñan a capacidade de facelo, todos lles expliquen por personal especializado, porque eu ao mellor en algún caso non sabría explicarlo, e ao mellor os funcionarios do Concello non teñen por que estar preparados para facer eso, e ao mesmo tempo que lles fagan as alegacións a quen queira, e todo eso de unha maneira gratuita. Entonces me parece que, e despois, por outro lado, eu quería lle dicir aos veciños, e digolles, oiga, desde o 97 hasta ahora podían haber estado calificados como urbanos. Este Concello podía haber pedido unha ponencia de valores e adaptalo aos valores reales, pero non fixo ninguna das dúas cousas. Chegou un momento que non quedou máis remedio que establecer esa revisión de cara aos núcleos rurales, se estableceu, Catastro está facendo, nosotros estamos prestando apoio máximo posible para que os veciños, ca máxima claridade, poidan fazer as súas alegacións e onde haxe errores, onde haxe algunha posibilidade de discriminación positiva para que non, por a razón que seña, dentro do que permita a lei, lle poidan fazer a alegación, e todo eso con carácter gratuito para eles. E nosotros, evidentemente, no tema do IBI, xa o dixemos moitas veces, o discutimos moitas veces, é un tema que simplemente é reiterativo, pero temos uns parámetros para algunha xente, xa incluso para que pague menos directamente, temos planes de pago para calquer sistema para calquer tema de recaudación, e por eso mantemos a recaudación directa do Concello, porque nos parece que nos permite con moita máis facilidade tomar decisión nese tema e axudarlle aos nosos veciños cando realmente o necesitan. E temos, ademais de todo eso, incluso planes sociales, planes de servicios sociales e instruccións sempre claras para que a xente que esteña en situación social e económica dunha maneira moi precaria, pois axudarlle en calquer tipo de axuda. O mesmo pode ser
axudarlle a pagar os impostos, que non pode deixar de pagar, que os ten que pagar, pero que ao mellor o Concello lle fai. Non é a primeira vez que o Concello lle dá un servicio a un ciudadano e por outro lado lle cobra o servicio que ten que cobrar, como ten que ser para que todo o mundo os teña igual, e despois por outro lado lle dá un servicio a través de emergencia social, de fondos do propio Concello, para que ese ciudadano poida acceder a ese servicio. Me parece que é o xusto, non é decidir, oiga, usted lle cobra ou usted non lle cobra, non. Eso non se pode facer e non se debe facer. Pero, sobre todo, ustedes nos plantean dúas cousas imposibles legalmente. Unha é que nós decidamos non cobrar o que a lei nos dice que temos que cobrar, e outra que decidamos parar algo que nosotros non temos a capacidade, só a ten catastro. E a terceira, que me parece grave, non sei se é que non entende ou é que nos quere meter no lío a nós, a ver se despois os veciños se cabrean, que é que pidamos unha ponencia de valores para que a ver se o valor se multiplica por 5 ou por 6 ou por 10 en algún sitio, se vai multiplicar por máis de 10, porque todos sabemos o que valen os terrenos en cada sitio, e as valoracións aí están á vista, que todas as que vin están nun orden de 2 euros ou 2,10. Entonces, por lo tanto, nosotros non lle podemos aprobar esta moción, porque nin podemos legalmente, nin consideramos que teña razón, e en moitos casos nin siquiera dice a verdad, porque cando dice que non lles axudamos aos veciños, e que lles axudamos e lle damos a solución para que cada un interprete correctamente e faga as alegacións que queira facer. E ademais digolle que fixamos un bando que dice que desde o 22 e 23 me parece que foi o primeiro día, lunes e martes todos os días de 10 da mañá a 8 da tarde estará aberta esa oficina para todos. Pero é que vamos máis alá, eso digo aquí ahora. Bueno, xa lle dixen tamén algún veciño, como son moitas cartas, son moitas fincas, se vemos ao final que eso non dá tempo, ampliarás o plazo a máis semanas ou a máis días á semana. Evidentemente, nós queremos que todos os veciños que teñan dúdas, que non teñan a capacidade suficiente para abrir esas cartas e para fazer as alegacións, que teñan unha empresa especializada, non alguén que lles conte unha empresa especializada para que poida axudarlles e facerlles as alegacións que eles consideren oportunos e pertinentes e aclaracións. Non sei se quere decir algo máis. Sí, dos pequenas puntualizacións. É certo que isto fai no catastro, pero o catastro fai no porque é o Concello quen cualifica as fincas. Despois, claro, catastro fai no, claro que fai, pero é o Concello quen cualifica as fincas, quen dice son rurais, urbanas ou... Non dice se son rurales ou urbanas, dice se son núcleo rural ou non. Bueno. E calificouse no 97, excepto Robra, que se calificou o ano pasado ou hai 2 anos, creo que se aprobou fai 2 anos, para que quede todo ben claro. Sí, sí. Claro que puxo unha oficina, evidentemente ten que poñela para... Non ten que poñela, tampouco non ten que poñela, debe poñela, pero non ten que poñela. Vale. Debe poñela, bueno, a lei a veces interpretámola como nos parece, debe, vale, pois debe entón. E nós nunca dixemos que non se tuveran que pagar impostos, sempre dixemos e seguimos dicindo que os impostos son necesarios porque nós creemos e creeremos sempre no público, con lo cual claro que son necesarios os impostos, por suposto que sí, pero sempre hai formas de se unha lei che permite ter mínimos, pois nós consideramos que hai veces que deberíase aplicar ese mínimo, neste caso o 0,4. E fala vostede do noso representante no Congreso. O noso representante no Congreso sempre mira polo ben dos galegos e das galegas, sempre, cousa que outros representantes galegos que temos no Congreso o de mirar para Galiza o deixan así un pouco apartado en canto os seus gobernos, os seus partidos lles indican outras cousas. Eu voulle puntualizar. Os representantes do Bloque no Congreso sempre dicen que miran por Galicia. Sempre. E máis, atribúyense casi sempre a representatividade dos galegos. Eso ustedes falan con moita frecuencia. Sí. Ustedes lo falan con moita frecuencia. Pero ustedes, ou nós, ou calquera, en un país democrático, plenamente democrático como este, porque algúns o poñen en duda, pero un país plenamente democrático como este, a representatividade só lle dá aos ciudadanos dunha maneira moi clara e moi concisa cando van a votar. Non hai máis representatividade que valga. E eu, desde logo, non acepto a representatividade de alguén que dice que me representa non sei onde. Non. Solo me representa se o voto, senón non me representa. Representará os que o votaron, me representará o porcentaje que representa. Ustedes que eu sepan no Congreso teñen un diputado.
Pero bueno, a min, eu non lles diría isto. Se ustedes non dixeran, cando se eligiu este presidente, porque xa lles pasou máis veces, ustedes pasanlles cousas que non sei se non as pensan ben ou despois recapacitan. Podríamos falar de alguna cousa máis, pero despois parece que se arrepenten delas. Ustedes, nun momento determinado, que foi difícil a investidura deste presidente Pedro Sánchez, e non me extraña que fora difícil, pero foi difícil para él alcanzar a investidura, pois ustedes arrogáronse a capacidade de que fora investido ou non, porque lles faltaba un voto, ustedes tiñan un voto, entón ustedes tiñan a capacidade, e ao mesmo tempo que se arrogaron eso, xa me parecía a mí moito arrogarse, xa me parecía moito, pero bueno, eu xa dixen, bueno, estes, eu creo que os volveron a engañar ou nos queren engañar eles a nós, unha de dúas. Non sei se os engañaron, se nos queren engañar eles a todos os gallegos. Bueno, pois resulta que algo pasou, ou se engañaron ou nos engañaron, porque ao mesmo tempo que dixeron eso, dixeron dúas ou tres cousas, dirían máis, pero eu recórdome de dúas ou tres cousas moi claras e moi concisas que iban a resolver gracias a ese apoio a Pedro Sánchez. Nada de nada, cero patatero. De todo o que dixeron, nada. Entón, agora, claro, veñen aquí a dicirnos o que lle temos que dicir a unha administración do Estado que actúa nesta provincia unhas competencias que é a que ten. É o Concello que califica as fincas, sí, pero o Concello calificou no ano 97, non calificou ahora de urbano esas fincas. Non targiversen ustedes a queren engañar a xente, porque a iso son ustedes moi dados. Non, non, o Concello calificou os núcleos rurales de outeiro que en todas as parroquias hai un, e ustedes moitas veces dicen que fagamos un plan para, non sei se é para aumentarlos, é para disminuirlos, pero que en todas as parroquias hai un ou máis de un, e os calificou no 97. E o Concello non pediu que se lle dera de alta de urbano en ningún momento. E por eso non se deu de alta hasta ahora, porque, bueno, o catastro vai a velocidade que vai, e fai as cousas como as fai, eu non vou a entrar a calificar nunca a ningún funcionario, nin a capacidade que ten, nin os medios que lle dan. Porque entón sería moi osado e estaría moi mal, non? Podo opinar do goberno de España e o fago, porque creo que teño a obligación como político e como representante dun partido político. Entonces, oiga, Catastro fai unha calificación de suelo urbano, aplica a valoración máis baixa que pode aplicar, e nosotros vamos ahora e dicimos, non, mire, fáganos usted unha ponencia de valores e aplíquelles ustedes, non, pode decir usted que non, señor Molinos, que é igual, dá igual o que diga, pero eso é o que nos están pedindo, ustedes están nos pedindo que lle pidamos a Catastro que os valores de maneira diferente, só hai unha maneira de valorarlos dunha maneira diferente, que é con unha ponencia de valores. E podía pedir o Concello, claro que pode pedir, pero non a vamos pedir, porque nos parece que con esa valoración que fagan eles está máis que suficiente, porque a lei dice que, bueno, ten algo de lógica tamén a veces hai que ser realista, non vale o mismo unha finca de núcleo rural que fora de núcleo rural, eso é evidente. Entonces, bueno, tampouco hai que salirse da realidade. Quen ten unha finca de núcleo rural ou quen ten unha finca rústico non debe pagar igual que a que ten en núcleo rural. E hasta ahora estaba pagando igual, desde o 97 hasta aquí estaba pagando igual. Entonces a mí me parece que eso, vaya, ten certa lógica, pero dá igual, que teña ou non a teña. É unha legislación española que temos a obligación de acatar, que temos a obligación de cumprir, e que, insisto, desde o 97 hasta o 2017 ou 16 ou 18, os veciños que temos algunhas parcelas en núcleo rural neste concello, que son a inmensa maioría, pois non contribuímos por elas como urbano, aunque tiñan a calificación de urbano, e se utilizaban como urbano, e se edificaban como urbano cada vez que alguén pedía a súa licencia, e tiñan os servicios de urbano. Evidentemente, para un núcleo rural, ser núcleo rural non fai falta que teña ningún servicio, que neste concello teñen prácticamente casi todos, moitos máis que en outros concellos que hai núcleos rurales, pero eso é o de menos. Ahora, a mí me parece ben, e por eso poñemos esa empresa a disposición dos ciudadanos co tempo que seña necesario, co tempo que fará falta bastante tempo, porque son moitas as parcelas, e moitas as fincas, e moitos os titulares, para que fagan as súas reclamacións e, evidentemente, e digan a Catastro, oiga, pois esta finca está mal posta, isto non ten este valor, pois, oiga,
De acordo, non vamos a decir nada. Non vamos a decirlle a catastro, subo este o valor ou baixo o valor. Non, vamos a estar caladiños, como estuvemos hasta ahora, e gracias a estar caladiños, desde o 97 hasta ahora, non tivemos ninguna intervención de catastro para calificar eso de urbano e subir o valor. E se un día catastro quere fazer unha ponencia de valores, tamén a pode facer, creo, ou non? Claro, e non a poderíamos parar. E poderíamos discutirlo, claro que podremos, pero, claro, eu non me atrevo a discutir os valores de 2 euros nun núcleos urbanos do Outeiro de Rei. Claro, porque discutir sin argumentos é moi difícil. Entonces eu non teño moito máis que dicirles. A min, nosotros vamos a estar sempre ao pé dos veciños, vamos a estar ahora, eu estuve incluso máis de unha vez ali na oficina falando con todos os propietarios que se acercaban por ali para decirles que, además do que teñamos no papel, nosotros vamos a estar aí dándoles a información que faga falta, todo o tempo que faga falta, porque entendo que eso sí que non é unha obligación, como dicía usted, é unha obligación moral. É unha obligación moral que o fagamos como Concello, axudando aos nosos veciños, pero non é unha obligación legal, porque ustedes saben o que dice a carta perfectamente, onde dice, aquí teñen ustedes, dicelles catastro, o catastro tamén se podía dar a información, tamén podía poñer unha oficina, non hai problema, pero dicelles, ustedes abran esta, e despois poden pedir vez ao catastro para ir ali que lle den a información, pero que a cantidad de cartas que hai, co tempo que teñen, evidentemente sería imposible, e o 99% deles, ou o 90% non tendrían a información correcta, e entón, por eso, nosotros asumimos unha competencia que non nos toca e damos unha información que os nosos veciños necesitan. Creemos que a necesitan, creemos que está ben que lles demos, e creo, eu polo menos síntome obrigado moralmente a axudarlles na súa aclaración da súa situación, que na revisión de catastro pode haber cousas de todo tipo, pode estar todo absolutamente correcto, pode haber equivocacións, poden estar mal limitadas as parcelas, poden estar mal os titulares, etc. Entón, nosotros, por todas esas circunstancias, porque nos piden cousas ilegales dentro desta moción, pues non ya podemos aprobar. E sabe que a tratamos con diligencia para que sepa usted que o tema de pagar a contribución non é hasta octubre ou noviembre neste Concello, o cual se podría tratar perfectamente no mes seguinte, pero como consideramos que tamén estas cousas son importantes, sobre todo para que quede claro aos veciños, sobre todo para que se aclare ante os veciños e non creen inquietudes equivocadas, por eso aceptamos, e a pesar de contradicir o que usted nos decía na nosa moción, que chegaba moi tarde, a súa que chega 3 horas máis tarde, aceptamos, non? A urgencia. E agora votamos a moción. Porque queren manter, non? Sí. Vale. Os votos a favor da moción. 2. Votos en contra. 9. Queda rexeitada. E pasamos a... Onde vamos? Vamos a preguntar. Vamos a preguntar, venga. Bueno, vamos co rogo do Partido Socialista. Se non importa ler, señor secretario. Vale, dada a importancia que a Xunta de Goberno local acadou unhas decisións no goberno deste Concello e a cal non temos acceso ningún dos componentes do grupo da oposición, presentamos a nosa petición para que se nos envíe regularmente de xeito electrónico cada unha das actas elaboradas a partir das respectivas xuntas de goberno que se celebren ao longo do mes. Bueno, eu, como non sei que representar todos aí, tampouco vamos a profundizar moito, pero bueno, quedan as grabacións aí e poderá haber acta. Evidentemente non é verdade e automáticamente se firman as actas por parte do secretario e de mí mismo, creo que algúns xa o saben perfectamente, están no correo electrónico para poderlas... Na sede electrónica. Na sede electrónica para poderlas ver. Entonces, bueno. Pero bueno, non vou profundizar máis porque non está aquí a representar todos hoy. Pregunta presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Cal é a situación da instalación de servicios básicos na urbanización da Palloza? Vai o Concello aproveitar a electrificación do circuito de velocidade para levar a liña de media tensión ata a urbanización da Palloza? Estaba primeiro as preguntas do BNG, Carlos Ollero.
Bueno, pois cal é a situación de instalación de servicios básicos na urbanización da Palloza? Pois é moi precario, en este momento é moi precario. Esperamos que eso podamos desarrollar nos próximos meses futuros. Vai o Concello aproveitar a electrificación do circuito de velocidade para levar a línea de media tensión ata a urbanización da Palloza. Non é que vai aproveitar, é que sencillamente se fixo por ese lado precisamente para aproveitar para eses veciños que ali queda a línea de media tensión, porque había máis opcións e incluso ao mellor hasta podían ser un poquinho máis baratas se leváramos por outro lado a línea de media tensión e o transformador hacia o circuito de velocidade. Digamos que utilizamos a necesidade que ten o circuito de Robra, fixamos da necesidade a virtude e situamos o transformador na propia urbanización da Palloza, o sea, intencionadamente, non é que vayamos facer, é que xa o fixamos, eso é o que fixamos, porque poderíamos haber levado desde Robra, por outro lado, a línea de media tensión e a colocación do transformador e, evidentemente, a Palloza quedaría descolgada. Tendría que resolverse ese problema con financiación propia dos propios usuarios que foron bastante maltratados, moi maltratados, diría eu, por parte da constructora que levou a cabo esa urbanización e bastante engañados en moitas ocasións, en algunha ocasión comigo presente. O cual creo que queda resposta a esa pregunta. Hai máis preguntas do delegado? Non, hai só as preguntas. Leo, sí. Sí, vamos a contestarlas. Preguntas? A ver, podíamos deixar ou non estar... A secretaria respostalas porque quedan aí grabadas e quedan... Vale. Dende o pasado 25 de xaneiro ata recentemente, as restriccións impostas dende a Xunta de Galicia para todo o territorio galego levaron a que toda xuntanza de non conviventes e celebracións deportivas quedasen prohibidas, entre outras moitas. Sen embargo, sabemos que o circuito de Bonxe foi utilizado para tales fins durante este período polo menos en 2 ocasións coa consecuente visita da Garda Civil. E coñecedor o Concello destes feitos, poderíanos explicar a quen deu a autorización para facer uso do circuito durante esos días? Frente ao circuito de Bonxe hai varias vivendas as que se les prometeu a luz, pero seguen sen recibir este servizo. Sen embargo, estas instalacións deportivas xa poden facer uso dela. Podería dar unha explicación desta situación? Bueno, esta resposta, pois, vou intentar suavizala o máis posible porque non está presente a representante do SOE e me parece que eso me leva a ter que decirlo de unha maneira un pouco diferente, pero no circuito de Bonxa hai unha escola de pilotos que está federada e que en ningún momento, por lo menos durante ese momento, non digo en ningún momento, durante ese momento se podrían facer actividades deportivas federadas ao aire libre e evidentemente se podían desplazar os monitores a dar as clases, evidentemente con alumnos deste Concello. Eu iría un poquinho máis alá. Eu considero que é un orgullo para este Concello, bueno, por suposto que todo isto se fixo ca autorización do Concello, eso evidentemente. Nadie utiliza o circuito de Roura se non ten autorización do Concello. Entonces, esa é unha responsabilidade que eu asumo personalmente como máximo responsable deste Concello, pero así. Pero eu, xa que me dá unha ocasión de falar deso, pois síntome orgulloso de que haxa unha escola de pilotos dentro deste Concello, unha escola de pilotos de motociclismo que teñan dando as clases de motociclismo pilotos que corren a nivel nacional e internacional e que eso se lle pode dar a nenos de Outeiro de Rei. Neste momento hai 4 nenos correndo, que ademais o ano pasado 3 participaron nas carreiras do Campeonato Gallego, este ano espero que participen 4. Ademais, espero máis. Espero que algúns esteñan nos postos de arriba dada a súa forma de practicar o motociclismo e o desarrollo que van tendo ao largo do tempo nesta escola de pilotos. Para min, considero que debería ser para todo o Concello, é un orgullo que haxa unha escola de pilotos deste nivel en este Concello e ademais é unha gran satisfacción que nenos máis ou menos pequenos, algúns moi pequenos, de moi poucos anos, poden practicar un deporte que lles gusta, os seus pais o poden facer cerca un coste moi reducido pola distancia e polo costo da propia
da propia actividade e que eso se desarrolle nun concello pequeno como o noso de pequeno sempre hai que poñerlo entre comillas porque hai non moito máis pequenos, pero bueno vale máis ser un pouco humildes que non demasiado. Entonces, pues para min creo que as preguntas quedan contestadas, pero quero decir que para min é unha satisfacción enorme. Entendo que para eses nenos tamén o será, entendo que para os seus pais, entendo que para toda a xente xoven. Eu quero anunciarles aquí outra vez máis, que xa o fixen varias veces, que nosotros non vamos deixar de apoiar as actividades e as infraestructuras deportivas. Quero que quede claro para todos, para que o sepa todo o mundo. Nosotros nos implicaremos os donde seña posible e desde onde nos permitan as posibilidades económicas implicarnos en actividades deportivas, ben señan de fútbol, ben señan de motociclismo, ben señan de carros, ben seña de fútbol sala, ben seña de calquer outro tipo de actividade que demanden os nosos veciños, sobre todo os nosos jóvenes, e que nós lles podamos axudar a poderlas desarrollar con infraestructuras e con axudas. Outras preguntas do PSOE. O pasado 20 de abril de 2020, a Xunta de Galicia destinou unha partida extraordinaria para o servizo de acción no fogar, que posteriormente, en novembro do mesmo ano, retirou. Respecto á súa utilización por parte deste Concello, cantas horas utilizaron por parte dos usuarios do SAF durante este período? Por outra banda, desexaríamos saber cantos usuarios do SAF hai en Outeiro de Rei e canto é aportado por eles como pagou para o servizo. Sabendo que existen liñas de autobuses interurbanas que unen a capital da provincia con Outeiro de Rei, poderían informarnos sobre cal é a cantidade media de usuarios destas liñas? Nos últimos meses, e debido seguramente aos cambios que a COVID-19 exerceu nas nosas vidas, o Concello de Outeiro de Rei experimentou un aumento na construción de vivendas unifamiliares en varias das súas parroquias, algunhas moi preto da cidade de Lugo. Moitos dos habitantes deles son xente nova con fillos que están ligados xa por motivos profesionais, xa por motivos persoais a Lugo. Por esta razón, queremos preguntar: tenían pensado solicitar ampliación das liñas para algunha desas zoas de Outeiro de Rei que experimentaron esa expansión de poboación? Con respecto á primeira pregunta, o pasado do ano 2000 SAF extraordinario, horas 182,91, gasto 2.758. Con respecto á segunda pregunta, cantos usuarios do SAF? Vamos a ver, personas usuarias 2020 68, aportación de copago 51.000 euros, gasto total 342.624,07. 2021, bueno, 2021 non vale a pena falar de canta aportación porque temos moi poucos meses, pero si podemos decir as persoas que hai, 41 personas, e en SAF dependencia, e en SAF básico persoas usuarias de servicio de axuda no fogar día de hoxe, dependentes 63, básico 31. Pregunta: os usuarios, pois nestes momentos cada certo tempo temos unha reunión ca Consellería para ver como vai o transporte metropolitano e neste momento non temos o dato de canta xente o está usando ahora mesmo. Na cuarta pregunta, nos últimos meses debido seguramente aos cambios do COVID exerceu nas nosas vidas o Concello tal e hai construcción. Bueno, en Outeiro realmente non hai construcción nos últimos meses. En Outeiro realmente se leva construindo desde hai moitísimos anos constantemente, paulatinamente, e aumentando a población e vindo xente de outros municipios aquí ao noso. Evidentemente, nosotros dentro dos convenios que temos con a Xunta de Galicia que está desarrollando uns planes sumamente importantes e para min hai un plan que é especialmente positivo e agora neste momento non se está utilizando porque creo que non se pode por motivo do COVID, que é o transporte, a ver se non o sei dicir, o transporte compartido, onde os nenos e os pais e as persoas maiores, o sea, maiores, non maiores de jubilados, sino persoas adultas poden circular no transporte compartido, pois me parece que ese é un plan sumamente interesante para concellos como nosos, rurales, porque hai zonas que están bastante pobladas, pero hai outras que están moi pouco,
e que ese transporte compartido que fai que vai por casi todas as parroquias, pois cando pase o COVID e poidamos retomalo e poida funcionar correctamente, pois me parece que vai ser un avance importante a un gasto razonable para que moitos ou en casi todas as parroquias do Concello se poida ter un mínimo de transporte público que é moi importante de cara a xente maior que ao mellor non ten vehículo e xente xoven que xa se pode pola súa edad desplazarse sola, pero bueno, eso en este momento non está e nosotros sempre estaremos aí atentos a ampliar o máximo posible, evidentemente que a cooperación e que a colaboración da Xunta, porque senón non podríamos facelo económicamente, pois a ampliación a todos os sitios que seña posible e a todos os sitios que máis ou menos haxa unha demanda o suficientemente grande como para que se poida levar a cabo con esa aportación que fai a Xunta e a que poida facer o Concello que tamén a fai. Creo que non hai máis asuntos e sendo tardísimo, as 4:30 da tarde prácticamente, levantamos a sesión e les agradezco a todos a presencia nesta sesión e sobre todo durante tanto tempo e que transcurriu ademais pois, para mí de unha maneira agradable. Moitas gracias a todos, cuidarse e que ao compañeiro que se encontra pois, neste momento un pouco mal, que esa recuperación seña rápida, que seña poderlo transmitir de parte nosa, de toda a corporación, de que eu creo que así ha de ser, pero bueno, que será unha satisfacción para nós e algo que discutamos algunhas veces, que esa recuperación seña rápida e plena. Moitas gracias a todos.